Moi bons días a todos e a todas. Xusto antes de comenzar o pleno, imos agardar un minuto de silencio por unha nova víctima de violencia de xénero. Punto primeiro, a aprobación se procede dos borradores das actas do 25 de xuño de 2026 e 3 de xuño de 2026. Enténdese aprobada por asentimento. Pasamos ao seguinte punto, señor secretario. Dar conta das resolucións dictadas pola Alcaldía e os seus delegados no ano 2026, enumeradas a 2026 003 670, 2026 004 394. Seguinte punto. Proposta de aprobación das contas anuais de Mafesa correspondentes ao exercicio 2025. Para a presentación da proposta ten a palabra a concelleira de Facenda. Pois moitas grazas, señor alcalde. Bos días a todas e a todos neste pleno de xullo. Saudamos a todas as persoas que nos acompañan presencialmente e tamén as que nos escoitan. Pois este é un deses puntos que demostra que o goberno de Rei Varela é un goberno de xestión. Este é un goberno que traballa, un goberno con un alcalde serio e un goberno que presenta resultados. Despois de 8 anos sin aprobarse as contas de Mafesa, tivemos que virnos e aprobalas. Aprobar as contas de 8 anos seguidos, dende o ano 2016 ata o 23. 8 anos de contas sin aprobar e sen inscribirse no rexistro mercantil. E había que tomar medidas antes, medidas importantes que tamén tivemos que tomar nós. Cando este alcalde tomou as riendas como presidente da empresa Mafesa. Pero como lle gusta decir ao señor Mato, nadie puede engañar a todo el mundo todo el tiempo. Y lo cierto y verdad es que ha vuelto la gestión al concello de Ferrol. Por fin ha vuelto la seriedad económica e el sentido común. E volvendo ás contas, este goberno aprobou todas xuntas as contas pendentes de Mafesa, os 8 exercicios do 16 ao 23, e este goberno aprobou xa en tempo e forma as contas de Mafesa do 2024. E agora aprobamos as contas do 2025. No rexistro mercantil flipan de que despois de tantos anos pois aprobamos e inscribimos as contas de Mafesa con puntualidade e con rigor. Vale a pena recordar todo o camiño que percorrimos, todas as medidas que tivemos que acometer, que non foron poucas nin fáciles, para recuperar o equilibrio, pagar todas as deudas, que tampouco eran poucas, e sanear as contas. Hoxe traemos as contas de Mafesa do 2025, onde se presentan pérdidas de 628.000 euros, despois de anos con pérdidas millonarias de 2 millóns e 3 millóns de euros. Unha empresa se hunde moi rápido,
pero recuperala costa moito máis. E cun patrimonio neto de 5,5 millóns de euros. Isto é casi a medida e o resultado máis importante, porque con isto se salva a empresa da quiebra total, posto que non podía pagar nin siquiera as facturas da luz. E Mafesa estaba en causa obxectiva de disolución, posto que as pérdidas do reinado do señor Mato reduciron o patrimonio neto a menos do 50% do capital social. Era unha empresa absolutamente inviable, non tiña nin a máis mínima viabilidade nin económica nin financiera. Pero este alcalde sempre nos recorda que estamos aquí para traballar e que non podemos perder o tempo en lamentarnos pois por como atopamos as cousas, porque Ferrol non pode perder un minuto se o que queremos é construir o Ferrol do futuro. E o que temos que facer, pois é o que estamos facendo, resolver os problemas, aínda que levaran pois moitos anos enquistados. Así pois, queda moito traballo por facer. O noso deber é ser realistas e saber que queda moito por facer. Estamos nun momento histórico para Ferrol e temos que estar á altura do momento. Temos que estar á altura do Ferrol que entre todos xuntos estamos construindo. Un Ferrol que crece, un Ferrol que lidera as inversións e un Ferrol que encabeza a recuperación económica, con datos récord en poboación, en empleo e en crecimiento. Estas son as contas e agora, de seguro, nas próximas intervencións escoitaremos os contos. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Polo Grupo de Ferrol en Común, señor Suárez. Moitas grazas, bo día a todos e todas, compañeros e compañeras de corporación, a toda a xente que tivo a ben vir a este pleno, que de sair todo como debe sair, pois será un resultado dunha victoria, dunha loita moi digna, así que parabéns a todos e todas por persistir. No que toca ao punto, pues decía a señora Sanjurjo que o registrador da propiedade flipa. Eu creo que aquí flipa moita xente co que se di. En primeiro lugar, en relación coas contas de Mafesa, hai que insistir, xa que se insiste pues, na mentira, eu creo que hai que insistir na verdade. Cando se di que non se aprobaron durante 8 anos foi polo bloqueo que o Partido Popular someteu ás contas, que logo aprobou sen tocar ningún só díxito das esas contas. É dicir, as mesmas contas que votou en contra cando estaba na oposición, as votou a favor cando está gobernando. O cal é unha mostra de utilización burda da política pues, de manual. En segundo lugar, ese famoso rescate, capacidade de xestión do alcalde, etcétera, pois o único que hubo aquí foi unha maniobra de arquitectura financiera pola que se inventou unha reducción e ampliación de capital de Mafesa únicamente para condonar os 5 millóns que Socamés lle debía ao Concello. É dicir, o que se fixo con esta ampliación de capital pasando do 51 ao 93% da propiedade pública foi unha cantidade exacta o que lle debía de canon en Mafesa ao Concello de Ferrol. É dicir, un círculo perfecto. Por outra banda, creo que así mesmo o futuro da empresa pues, é incerto. Nos xa reclamamos que se presentara un proxecto do que se quería facer con esa empresa, porque 2030 en termos administrativos, que cando vai ser pública 100%, é pasado mañá, e non hai nada sobre que tipo de xestión queremos desenvolver entre todos e todos sobre esta empresa. Unha empresa que, ademais, vai ter dificultades co saneamento do rural, benvido sexa, pero o sobrecusto enerxético vai de seguro repercutir nesas contas das que tanto presumen e tampouco hai ninguna medida ao respecto. E, por outra banda, esta cousa que se anunciou tantas veces en prensa, que pasamos do 51 ao 93%, hai que significar que eso non supuso ningún cambio estatutario. Por lo tanto, a parte que detenta o actualmente o 7% do accionariado, a empresa privada,
segue tendo a capacidade de bloqueo no Consello de Administración, segue tendo as mesmas persoas no Consello de Administración, segue tendo a capacidade para nomear o xerente, para decidir que accións se desenvolven no mantemento do saneamento, na reposición de tuberías, en todo o que toca a xestión diaria da empresa. Por lo tanto, temos moitas accións e pouca capacidade ou ninguna de decisión dentro da empresa. Así que, bueno, creo que era importante tamén coñecer a cara B da xestión de Mafesa para saber que únicamente nestes 4 anos se aprobaron unhas contas que se rexeitaron con anterioridade, as mesmas contas, e a maiores o único que se fixo empleando o capital foi condonar a débeda que tiña Mafesa co Concello. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bo día a todos e a todas. Saudar as persoas que hoxe están en este pleno municipal e asisten aos debates que imos ter aquí. Eu únicamente quixera facer unha reflexión, fundamentalmente porque creo que ao respecto deste tema e sobre todo desde o Bloque Nacionalista Galego temos exposto de maneira reiterada a nosa posición e denunciado o disparate que ten sido a xestión da empresa e do ciclo da auga desde o anterior mandato do Partido Popular. E basicamente o que quixera expoñer é unha idea, e é o feito de que si despois de que vostedes no ano 2014 lle impuxesen os veciños e veciñas desta cidade unha taxa pola depuración en ese ano 2014 sin que a infraestructura pudese entrar a funcionar, si despois de que vostedes lle eximiran do canon a parte privada e a empresa Mafesa que tiña que aboar aos veciños e veciñas desta cidade como contraprestación a prestación dos servizos que desenvolve na cidade de Ferrol, si despois de que vostedes lle perdoaran a execución dos investimentos e o compromiso da execución do saneamento na zona rural a cambio da xestión da depuración, si despois de que desenvolvera un rescate da parte privada por 4,7 millóns de euros de maneira recente e que non ten máis que outro nome e non sei exactamente a conta de que, supoño que será polos favores prestados ao longo de todo este tempo, e despois de que vostedes en este mandato decidiran subirlle as taxas do ciclo da auga aos veciños e veciñas de Ferrol, si despois de todo isto o resultado é que a empresa sigue tendo perdas por máis de 600.000 euros, pois non sei, xa me dirá si para este viaxe facían falta tantas alforxas. E o problema non é as decisións que teñen tomado até hoxe, o problema é que vostedes siguen nunha especie de bola de neve, siguen sin querer reflexionar a respecto de por qué estamos en esta situación e claro, cando non hai reflexión sobre os problemas é difícil atoparlles solución. Cando aquí se asume que a única alternativa para o saneamento que había en Ferrol é un sistema unitario e non se toma ninguna decisión para transformar esa rede en separativa, os custes se disparan. Cando aquí se asume a xestión dunha depuradora declarada de interese xeral na que os veciños e veciñas pagan esas obras de maneira íntegra, a pesar de que as obras tardaron en executarse e os compromisos do Estado non se teñen cumprido, pois é evidente que non se lle pode atopar unha solución ao problema. E si desde aquí se asume que o titular da infraestructura, que é Augas de Galicia, a Xunta, non ten responsabilidade en todo o que ten acontecido respecto ao saneamento ao longo de todo este tempo, pois é evidente que é difícil que se poida atopar unha solución a algo que desde o Bloque Nacionalista Galego desde o ano 2014 levamos dicindo que era un modelo de saneamento e de depuración tanto insostible medioambientalmente, e creo que o estamos a ver a día de hoxe todos e todas nós, a pesar da insistencia do goberno local en reducir espazos verdes ou reducir zonas que poidan mitigar os volumes que enviamos a depuración a esa estación, a esa EDAR, e creo que no momento actual deberían empezar a reflexionar sobre como encarar o futuro, porque non só é un problema medioambiental, sino un problema
económico. Unha infraestructura como esta, que bombea máis de 45 metros de altura todos eses volumes, é insostible no futuro como insostible no momento actual. E as taxas que están a pagar os veciños a día de hoxe son absolutamente inaceptables. Máis de 100 euros pola depuración nesta cidade eu creo que non é aceptable para ninguén. Pero vostedes, no canto de pensar en como, cando menos, mitigar este problema, deciden meter todo debaixo da alfombra, tentar, porque tampouco chegan a conseguir, sanear as contas da empresa e que aquí ninguén saiba exactamente que pasa nin como se poden resolver os problemas. Creo que esa pequena reflexión de cara ao futuro sería o primeiro que deberían facer, e nós, desde o noso punto de vista, imos votar en contra desta proposta, porque no fondo o que vostedes nos traen aquí é unha auditoría exclusivamente formal. Ni se analiza cal foi a xestión da empresa ao longo de todos estes anos, ni se analiza cales foron as súas funcións, nin se analiza cales foron as responsabilidades da parte privada en todo o que tenga acontecido. Muchísimas grazas. Muchas grazas, señor Rivas. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Bo día a todos os presentes e tamén aos que nos ven desde as súas casas. Bueno, eu antes de entrar nos números quero facer unha reflexión porque os ferroláns teñen memoria. O Partido Popular pasou anos torpedeando as contas de Mafesa cando estaba na oposición. Dicían que había que reformulalas, que non sei se saben moi ben eles o que significa esa palabra, era a palabra favorita do señor Rei Varela, o noso alcalde, que non eran aprobables, que non ofrecían garantías. Eso era o seu discurso neses 8 anos os que fai referencia a señora Sanjurjo. Pero chegaron ao goberno e máxicamente desapareceron todos os problemas. As mesmas contas que antes cuestionaban pasaron a ser perfectamente válidas, sen reformulación, sen cambios, sen mover unha soa coma. A pregunta é evidente. Que cambiou? As contas ou o Partido Popular? As contas son as mesmas. O único que cambiou foi quen ocupaba a alcaldía. Iso demostra que o problema nunca foron as contas. O problema era o Partido Popular. Porque para o Partido Popular era máis importante desgastar ao goberno anterior que garantir a estabilidade dunha empresa pública fundamental para Ferrol. E iso chámase poñer as siglas e os intereses do partido por diante dos intereses da cidade que tanto pregonan agora. Exactamente igual que fai demasiadas veces a Xunta de Galicia con Ferrol. Agora imos aos datos. En Mafesa segue perdendo máis de 628.000 euros. A cifra de negocios diminúe en máis de 2 millóns de euros. A empresa continúa sen alcanzar un equilibrio económico estable. E tamén é certo que a mellora patrimonial non procede dunha empresa máis rendible, senón dunha operación extraordinaria de recapitalización impulsada polo Concello e pagada por todos os ferroláns. Por tanto, é un erro presentar estas contas como un éxito da súa xestión, porque non o son. Son unhas contas que reflicten que se evitou unha situación límite, provocada en parte pola actitude do Partido Popular. Pero tamén reflicten que os problemas estruturais continúan. E aquí está a gran diferencia entre a propaganda do goberno e a realidade. Vostedes non melloraron en Mafesa coa súa xestión. Melloraron as contas a costa do peto dos ferroláns. Isto non é xestión, isto é recaudación. As contas non melloran porque Mafesa facture máis. De feito, factura menos. As contas non melloran porque a empresa sexa máis eficiente. De feito, continúa perdendo centos de miles de euros. As contas non melloran porque exista un cambio profundo na xestión. Melloran porque os cidadáns pagan máis e porque o Concello utiliza recursos públicos para recapitalizar a sociedade. É dicir, o esforzo non o fixo o goberno, fixérono os veciños e veciñas de Ferrol. Primeiro, obrigándoles a pagar un recibo de auga moito máis caro. Despois, utilizando recursos municipais para sanear o balance. E agora pretenden presentar ese sacrificio colectivo como un éxito político do Partido Popular. Pois non, iso non é boa xestión. Boa xestión sería conseguir mellores resultados facendo máis eficiente a empresa. Sería reducir custos. Boa xestión sería mellorar os ingresos pola vía
da actividade, boa xestión sería defender con firmeza os intereses de Ferrol fronte a quen non paga. Boa xestión sería que despois do esforzo económico imposto á cidadanía, Emafesa deixase definitivamente de perder cartos. E iso non ocorreu. Por iso preguntamos, onde está o plan de viabilidade? Onde está a planificación para que a empresa alcance o equilibrio económico? Onde está a explicación sobre o papel do socio privado? Porque durante anos faloúsenos das bondades de colaboración público-privada, pero cando apareceron os problemas, quen puxo os cartos? Os veciños. Quen asumiu o risco? O Concello. Quen saneou a empresa? O sector público. E esa realidade obríganos a facer unha reflexión cara ao futuro. Queremos unha Emafesa 100% pública, 100% municipal e 100% dos ferroláns e das ferrolás. Porque a experiencia destes anos demostra que o modelo mixto non garantiu nin estabilidade económica nin unha mellor xestión. A auga non é un negocio, é un dereito, é un servicio público esencial. Cada euro que pagan os veciños debe volver íntegramente a mellora das infraestructuras, da rede de abastecemento, do saneamento e da calidade do servizo. Queremos unha empresa pública moderna, transparente, profesional, con planificación, con rendición de contas e plenamente ao servicio do interese xeral. Señor alcalde, quen avalía a xestión política son os cidadáns, e os cidadáns saben perfectamente dúas cousas: que hoxe pagan moito máis pola auga e que Emafesa segue perdendo cartos. Ese é o verdadeiro balance político destas contas. Ferrol merece planificación e merece un goberno que deixe de utilizar Emafesa como ferramenta de confrontación política, porque a auga non pertenece a ningún partido, pertenece aos ferroláns. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Novo turno de intervención. Señora concelleira de Facenda. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde. Bueno, o Bloque Nacionalista, aparte de estar desaparecido e que ao final, señor Rivas, os vamos votar de menos, neste pleno vamos votar de menos, imos votar de menos o seu terraplanismo, e recórdelle aos seus socios que foi vostede o que bloqueou as contas os 8 anos pasados, porque non gobernábamos nós, gobernaban vostedes co seu apoio, señor Rivas. Bueno, tantos anos en aprobar as contas normal que non se teñan mirado pois nin os informes nin as partidas presupuestarias da empresa. Vostedes siguen coas súas disculpas de mal pagador, nunca mellor dito, e os pretextos, non? Nós seguimos coas contas, rendindo contas aos veciños e ás veciñas e presentando as contas ao seu tempo. Por primeira vez, o fondo de maniobra é positivo, pois a diferencia entre os activos correntes e os pasivos correntes é de máis de 5 millóns de euros. Isto non se recorda neste Concello. E isto é moi importante, porque estou segura de que saben perfectamente o que é o fondo de maniobra e por eso sabedes a importancia que ten que o fondo de maniobra sexa positivo, porque é a única maneira de garantizar a viabilidade da empresa e poder pagar as facturas para atender os compromisos e poder manter a continuidade, porque Emafesa é a empresa de todos, efectivamente, é a empresa de auga de todos os ferroláns. A empresa non era súa, señor Mato, a empresa é dos veciños e das veciñas, e máis que nunca, pois conseguimos que agora Emafesa sexa un 93% pública. Porque, repito, o dixen antes, pero repito, había que tomar medidas antes de aprobar as contas. Non son capaces de entendelo. Aprobar as contas, sen máis, era unha huida hacia adelante. E con estas medidas garantizamos que no 2030 a empresa poda ser un 100% pública. En fin, señor Beceiro, ten vostede razón nunha cousa, non había garantías, por iso había que tomar as medidas. Pero léase, por favor, os informes, porque eses 2 millóns de euros que di vostede que baixou a facturación non é certo. Mírese os balances da empresa, eu se tivera vido a comisión
poderíamos telos posto en común, pero bueno, estou a súa disposición para cando queira, e verá de onde ven esa partida de 2 millóns de euros, que non é un descenso de facturación. Mírese os balances, por favor, antes de vir ao pleno a decir barbaridades. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Señor Rivas. Gracias, señor Rey. Ben, únicamente como conclusión respecto deste debate, ou cando menos como análise ao respecto de que o que se ten feito até agora e que o que nos cando menos consideramos que se debería cando menos intentar facer. Vostedes no Partido Popular fundamentalmente o que teñen feito son tres cousas. Por moito que veñen aquí a falar de cousas que pouco teñen que ver con este debate. A primeira consistiu en establecer como prioridade o rescate da empresa, evitar que entrase en quebra. Para isto, o que fixeron foi recurrir aos veciños e veciñas para facer as aportacións necesarias a través de incremento de as taxas de saneamento ou mesmo a través dos recursos propios do Concello. Esa foi a súa primeira prioridade, independentemente do modelo de xestión. A segunda, eximir de responsabilidades a que aquí a tiña ou cando menos eran corresponsables, que era a Xunta, o Estado e, obviamente, a parte privada da empresa en todos os seus procesos, nomes e maneiras de desenvolver a xestión do ciclo da auga. E a terceira, garantir que os beneficios da parte privada e que a parte privada pudera manter esa rendibilidade avalando a súa xestión. E isto é o último que fixeron cando fixeron esa aportación de 4,7 millóns de euros na contabilidade da empresa. Este é o que vostedes fixeron. Eu creo que cando vostedes nos traen aquí estas contas e evidencian que seguen tendo perdas e que isto non deixa de ser unha bola de neve que vai seguir medrando, deberían cando menos empezar a reflexionar sobre como queremos votar o futuro. E creo que hai cando menos dúas decisións que deberían tomar. En primeiro lugar, asumir a responsabilidade sobre a xestión, asumila de maneira directa, non seguir delegando a xestión do ciclo da auga na parte privada. Exixirlle ao resto de administracións que asuman tamén a súa parte de responsabilidade, tanto a Xunta como a administración estatal, algo que levamos anos sin debatir ao respecto. E a segunda cuestión que creo que deberían empezar a reflexionar é ver, obviamente, non de maneira inmediata, como podemos transformar o sistema de depuración e de saneamento que existe na cidade para que de cara ao futuro, cando menos, poida ser sostible, tanto medioambiental como económicamente. E mentres non empecen a reflexionar sobre isto, pouco imos avanzar. E o que lles nos gustaría pedirlles que iniciasen cando menos antes de que remate este mandato. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Bueno, señora Sanjurjo, a veces o subconsciente lle xoga malas pasadas, porque claro, vostede dixo antes que como non gobernaban, pois entonces non votaban a favor das contas, e votándolle en cara ao Bloque Nacionalista Galego que non votaran as contas. O que pasa que hai unha diferencia moi importante, hai moitas entre o Bloque Nacionalista Galego e vostedes, pero hai unha relevante, a coherencia política. O BNG neste tema sempre tuvo coherencia política, sempre votou o mismo. Vostedes non, vostedes cando están na oposición bloquean o goberno e cando están gobernando, pois votan a favor. E se quedan tan anchos, como está vostede agora, tan ancha. Non se pon colorada porque lle digamos que antes votaba unha cousa e agora votaba outra. Non nos contestou unha pregunta. Por que a empresa Mafesa sigue perdendo 628.000 euros? Vostedes fan un plan de rescate que a costa de todos os cidadáns de Ferrol para que a empresa siga perdendo cartos. É verdad que perde menos do que perdía, pero sigue perdendo cartos. Por lo tanto, xestión política de vostedes, cero. Vostedes o que chegaron aquí e fixeron unha contiña e dixeron que o paguen todos os ferrolás. E xa está, e apagaron todos os ferrolás. E si, mire os balances, señor Sanjurjo. Mire, eu vou dicir unha cosa, xa parece a tutora
das comisións deste ayuntamento, porque parece que leva unha lista de asistencias e de faltas de asistencia, que cada vez que un falta unha comisión, pois ven aquí a botar en cara que faltou a comisión. Creo que o Grupo Municipal Socialista na última comisión de Facenda tuvo representación, máis que sobrada. Como que ven aquí non sabe por que falta unha persoa. Entón é mellor que este calada e non bote en cara eso. E xa para rematar, vostede que ven aquí sempre co plurirreportaje de Ferrol crece, Ferrol ten máis emprego, estamos crecendo, pero vostedes que fixeron para que Ferrol crezca? Dígame unha medida das que vostedes fixeron para que Ferrol crezca. Digo unha, pero ao revés. Vostedes regalaron o único solo industrial que existía na cidade a unha entidade deportiva. E que provoca eso? Pois provoca que como ahora ven como veñen os coches chinos ao porto, unha empresa de eólica marina teña que marcharse a Punta Langosteira. Eso é o que provoca a súa gran xestión. A súa gran xestión na cidade e a súa gran xestión en Mafesa. A súa gran xestión en Mafesa provoca que no ano 2025 siga habendo pérdidas. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Breve turno de peche, señora concelleira, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, señor Fernández Beceiro, a verdade é que como non ten vostedes argumentos, pois di a chorrada de que se eu levo a conta de quen vai ás comisións. É fácil levar a conta, non hai que ser moi lista, nin hai que ser especialmente viva, porque non hai que apuntar nada, simplemente o seu representante máximo non veu a ningunha comisión en 3 anos, históricamente, a ningunha comisión informativa nos 3 anos, con cual non hai que levar conta ningunha, non veu nunca, veu a cero. Asiña se estropean as contas, pero moito traballo costa enderezalas. Pérdidas millonarias, millóns de euros en deudas da luz e quiebra absoluta. Isto foi o que pasou con Emafesa despois de ter pasado polas mans do señor Mato e por outras mans de cuyo nombre os ferroláns non queren acordarse. Hai que mirar para adelante. Hoxe Emafesa ten un patrimonio neto de 5,5 millóns de euros e un fondo de maniobra de 5,1 millón de euros. E ademais de ser un 93% pública e con todas as garantías jurídicas. O noso deber é traballar, e xa finalizo, para que a empresa Emafesa, que é a empresa da xestión de agua de todos os veciños e veciñas de Ferrol, funcione e teña as súas contas saneadas. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Imos a proceder á votación desta proposta das contas do ano 2025. Votos a favor, en contra, abstencións. Queda aprobada a proposta por 13 votos favorables, 7 abstencións e 5 votos, 7 abstencións e 5 votos contrarios. Seguinte punto. Proposta de nomeamento dos membros do Tribunal Municipal de Reclamacións Económico-Administrativas do Concello de Ferrol e acordos complementarios. Ten a palabra a concelleira de Facenda para a presentación da proposta ao Pleno. Pois grazas de novo, señor alcalde. Pois resolvemos xa todo o proceso para formar un Tribunal Municipal de Reclamacións Económico-Administrativa, o TEAM, no Concello de Ferrol. Xa esta cidade ten un tribunal, a partir de agora, para resolver as reclamacións dos veciños e das veciñas. A permanencia dos membros do tribunal será de 6 anos, son funcionarios de carreira do subgrupo A1 e contan coa titulación requerida, con especial atención á área económica ou dereito, o que acredita a súa competencia técnica. Como establecía o regulamento, polo menos un dos membros desígnase entre funcionarios do Concello de Ferrol e estes serán os criterios determinantes para a selección. Xa todos os detalles quedaron expostos na pasada comisión, onde xa o Goberno anticipou o noso voto favorable. Na tramitación do expediente se siguió o procedemento establecido nas bases reguladoras e nas disposicións
normativas de aplicación ao proceso. É importante, pois con este último paso garantizamos o cumprimento da lei de grandes ciudades e poñemos o broche final a todo o proceso de reorganización administrativa e interna neste concello. Como xa todos sabemos, abordamos a maior reorganización interna da historia e pasamos a rexirnos polo réximen de gran cidade. Este Tribunal Económico Administrativo, o TEAM, ten funciones importantes, como revisar toda a xestión tributaria do concello. É moi importante, posto que é un órgano independente e o que é unha garantía para os ciudadanos, posto que a xestión tributaria pasa a ser independente do órgano xestor. E como xa dixemos nos plenos anteriores, pois cando trouxemos a aprobación do regulamento, a partir de agora os veciños e as veciñas de Ferrol terán a posibilidade de acudir a este tribunal, que é absolutamente gratuito. Non ten ningún coste para os veciños e para as veciñas, que así terán a posibilidade, xa digo, de acudir a este tribunal sen ter que afrontar os custos pois dos letrados, procuradores, etc., gastos derivados dos procesos judiciais ordinarios. Así que xa, sin estendernos máis neste tema, posto que xa o explicamos, xa dixen, primeiro trouxemos o regulamento e despois elaboramos as bases. E agora aprobamos a selección dos membros do tribunal. Polo tanto, sometemos a votación a designación e selección dos membros do tribunal, que xa comenzará a funcionar nas próximas datas unha vez publicados os nomeamentos no boletín oficial da provincia. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, o regulamento de organización do Concello aprobouse en agosto de 2023, a aprobación inicial. 3 anos despois, nos últimos estertores deste mandato, cando traen unha ferramenta que pode ser útil para a cidadanía, pois nada, simplemente facer a consideración das dúas velocidades que empregaron en aplicar este regulamento. Todo o que supuso o recorte de dereitos democráticos, volver ás cavernas por parte do goberno, aplicouse dende o primeiro momento. A aprobación de pregos, licitacións, facturas de recoñecemento extrajudicial, todo o que antes viña a debate plenario público para que toda a cidadanía poidera saber que tipo de xestión da recollida de residuos queríamos, que tipo de débedas sen contrato estaba asumindo o goberno local. Todo iso detraíuse do pleno para pasar a formar parte dos debates da Xunta de Goberno Local e, polo tanto, pasou de ser un aspecto público, aberto e transparente a un aspecto únicamente exclusivo do goberno local, sen ningún tipo de participación da oposición, xa non digamos na xestión de negociación dos orzamentos, que a principal ferramenta do Concello, da que tanto presumen e da que nunca se dá entrada nin aos grupos, nin aos colectivos, entidades sociais e demais. Dende logo, tamén apuraron moito a nomear todos os asesores que lles permitía este regulamento, pero, como digo, o que parece pois máis útil para que a cidadanía teña acceso aos servizos administrativos como a este tribunal ou como, por exemplo, a dotación de persoal que a día de hoxe en estatística e registro, que tamén é a principal vía de entrada da cidadanía a administración, pois segue tendo unhas colas inasumibles e indignas dunha administración. Por lo tanto, o que cabe reprochar que ese regulamento utilizaron con fins partidistas, pero que na mellora da día a día dos cidadáns non están a notar absolutamente nada. Pero nós non imos ser quen bloquee, dende logo, a esta proposta de nomeamento. Todo o persoal que se este a disposición do Concello de Ferrol e que sexan funcionarios públicos, pois para nós é positivo e se funciona de forma áxil e pode atender as reclamacións cidadás, pois benvido sexa. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rey. Ben, únicamente 3 cousas. O primeiro, isto que vostedes traen hoxe a aprobar é un requerimento desde que vostedes decidiron incorporarse como Concello ao réxime que regula as supostas grandes cidades. En segundo lugar, decir que o que implicou a decisión de incorporar o Concello de Ferrol a ese réxime de xestión administrativa das grandes cidades fundamentalmente son 2 cousas. Unha, lles permitiu
desenvolver unha política de contratación de asesores que non persoal funcionario en esta administración ao servizo do goberno, que non ao servizo dos veciños e das veciñas, e que creo que eso o fixeron desde o inicio e o levaron até o límite. E a segunda consideración ou a segunda implicación que tivo a incorporación de Ferrol ao réxime de grandes cidades é que furtaron o debate público, o debate político respecto de cuestións importantes que ata agora se debatían este pleno municipal. Exemplos creo que son moitos e evidentes. O contrato máis caro que ten esta cidade, que a xestión dos residuos, non pasou por este pleno municipal. Ese suposto recoñecementos extrajudiciais aprobanos vostedes en xunta de goberno. E debates como este, vostedes o que fixeron foi furtárselo non só aos grupos políticos, sino a todos os veciños e veciñas. E a terceira cuestión, ou a terceira reflexión que quería facer ao respecto deste punto, é que cando se afirma que este é un recurso gratuito, a ver, eu creo que faltaría máis, non? Este é un recurso administrativo, que da súa intervención parece que a posibilidade de desenvolver recursos na administración local está circunscrita a aqueles concellos que están no ámbito das grandes cidades, e non é así. Até de agora se podía tramitar un recurso de reposición, un recurso de alzada, e tamén era gratuito. Por tanto, a ver, un pouco de moderación nos argumentos que vostedes expoñen para justificar unha proposta que, como decía ao inicio, é unha obriga, é un requerimento e é unha peaxe que vostedes teñen que pagar para conseguir os objetivos que no fondo quixeron acadar cando tomaron esta decisión, que incrementar o número de asesores e furtar o debate político. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Reina. Pois moitas gracias, señor alcalde. A verdade é que dende o Grupo Socialista non teñamos pensado intervir neste punto. Nos parecía un asunto de trámite, pero a verdade é que despois da intervención que fixo o goberno en relación con este asunto, creo que que é necesario facer unha serie de apreciacións, unha serie de matizacións, e a primeira puntualización que creo que hai que facer é que isto non é unha ferramenta nova que vaya a solucionar ningún tipo de problema. Isto é un requisito legal. Quero decir, é unha obriga por acollerse ao réximen de gran ciudad nomear este tribunal. De feito, só hai que analizar as memorias anuais que realizan outros concellos para ver que esta obriga legal é un instrumento máis, que non é certo que axilice, máis ben dende o noso punto de vista pode incluso retrasar a posibilidade do acceso á xurisdicción contencioso administrativa, posto que pasamos duns prazos para a resolución dos recursos de reposición que agora antes eran preceptivos, agora pasan a ser potestativos, pero eses recursos teñen un prazo breve de resolución ou silencio, e agora ampliamos o prazo ata un ano. Tamén hai que decir que esa obriga legal que ata que pase un ano os nosos veciños e veciñas non poden acudir en caso de non estar de acordo con unha resolución, non poden acudir á vía contencioso administrativa. Ademais, dende o goberno, despois de dende este grupo municipal apoiar ese acceso ao réximen de gran cidade, porque fomos o único grupo político da oposición que apoiamos ese acceso, porque considerábamos que era positivo para Ferrol. Como decía antes o meu compañeiro, nos consideramos que a coherencia en política é fundamental, e ademais queríamos mostrar que creemos firmemente en iso, ao contrario do que fixo o alcalde,
no mandato de Vicente Irisarri, no que por primeira vez se plantexaba o réximen de gran cidade, e vostede votou en contra polo mesmo que votou en contra das contas de Mafesa no mandato pasado para torpedear ao goberno municipal, porque cando peor, mellor, cando o Partido Popular está na oposición, que o fan, ademais, é unha identidade do seu partido, o fan en todas as institucións nas que lles toca estar en oposición. Pero bueno, falamos do réximen do novo Tribunal Económico Administrativo. E claro, non tiñamos pensado intervenir, pero que vostedes teñen unha habilidade que nós non temos, é verdade, que lle dan a volta á realidade como se fora un calcetín e consiguen que o que é un fracaso, porque chegan vostedes a nombrar 6 membros dun tribunal, o sea, os membros dun tribunal por 6 anos, no último ano de mandato, solicitamos, ademais, para non condicionar a seguintes mandatos que nos tiveran en conta nesa negociación, fixemos unha serie de aportacións que non serviron para nada, e ao final, despois de aprobar con noso apoio o regulamento para o acceso de réximen de gran ciudad, despois de ofrecernos a negociar todo isto, despois de pedir en reiteradas ocasións que nos tuveran en conta e presentar emendas formalmente, vostedes o que fixeron foi pasar o rodillo, facer caso omiso, sacar as prazas, sacalas mal, que quedaran desertas, e agora xa, claro, en tempo de desconto, e mal, traen este nomeamento como se o fixeran ben. Eu, a verdade, non tiña pensado intervir, ao final consumín os 6 minutos, pero creo, ou sea, os 5 minutos, 4 os que foran, pero creo que o importante tamén en todo isto é dicir a verdade. Engañar a cidadanía non creo que sexa o camino. Levan 3 anos e pico intentando, non o conseguiron. Anímolle a que cambien de actitude. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Reina. Turno para a concelleira de Facenda. Pois moitas grazas, señor alcalde. Bueno, señor Rivas, unha aclaración ao que dixo. Sí, ata agora é certo, se podía facer un recurso de reposición, pero os que resolvían o recurso de reposición eran os mesmos que xestionaran o expediente. Polo tanto, como acabo de decir na miña exposición anterior, agora este tribunal é un órgano independente do órgano xestor, o que é obvio, pois é unha mellora, é unha garantía grande para todos os cidadáns. E, bueno, lles repito, quero facer constar e repetirlles unha cousa importante para que non confundan. Este goberno nos adherimos a réximen de gran cidade porque os ferroláns nos otorgaron 13 concelleiros. Con 8 concelleiros non sería lexítimo. É importante deixar isto claro porque é importante que o teñan ben en conta. E volvendo ao punto, xa para finalizar, o noso deber como goberno é garantizar os procedementos e a nosa responsabilidade é facilitar aos veciños e veciñas toda a transparencia e os medios para asegurar que as súas reclamacións sexan atendidas e que sexan atendidas da mellor maneira posible e sen coste, como é neste caso, sen que teñan que pagalo as veciñas nin os veciños do seu bolsillo, pois non sempre é posible afrontalo cos propios medios. Por lo tanto, é un deber do Concello facilitar e poñer a disposición dos ferroláns os medios. E este goberno cumple co seu compromiso e traballa para os veciños. Moitas gracias. Moitas grazas, señora concelleira. Listo, moi ben, pois procedemos á votación da proposta. Votos a favor, en contra, abstencións. Pasamos ao seguinte punto. Queda aprobada a proposta. Dar conta da resolución do concelleiro delegado de data
15 de xuño de 2026 de aprobación da memoria xustificativa da achega nominativa concedida á Asociación Veciñal Valle de Esmelle no ano 2025. Creo que isto xa foi tratado en comisión e, polo tanto, non é necesario reproducir o contido no pleno. Pasamos ao seguinte punto, señor secretario. Dar conta da aprobación da memoria xustificativa do ano 2025 da liña estratégica 2 Acción Social correspondente ao PES 2024-2026. Se non vai haber intervención, non. Pois non. Por optimización de tempo, se lles parece. Moitas grazas. Seguinte punto, señor secretario. Dar conta das víctimas mortais por violencia de xénero desde o 1 de xaneiro 2026 até o 21 de xullo 2026. Ten a palabra para, como en cada pleno, dar conta deste punto a concelleira de Igualdade e Muller. Moitas gracias, señor alcalde, e moi bo día. Hoxe, antes de comenzar o pleno, gardamos un minuto de silencio por Camila, unha muller de 34 anos, nai de unha nena e de un neno que foi asesinada en Barcelona. Con Camila son 32 mulleres asasinadas hasta a fecha. Pero non soamente foi Camila, sino que tamén foron asesinadas María, de 61 anos, e su filla Patricia, de 31 anos. Foron asesinadas en Mijas, Málaga. Tamén a Isa, de 31 anos, nai de unha nena e un neno, menores de edad. E tamén María, de 29 anos, nai de unha nena de 7 anos e de un neno de 4 anos, en Antequera, Málaga. E Rosana, de 45 anos, nai de 4 fillos, un deles menor de idade. E foron asesinados en Alameda de Sagra, Toledo. Lamentamos, como non puede ser de outra manera, estos asesinatos machistas. Condenamos tamén que tantas mulleres sean asesinadas. Polo tanto, trasladamos o noso apoio, a nosa solidaridade a todas as familias destas víctimas. Moitas grazas. Moitas grazas, señora concelleira. Dada conta, pasamos xa o apartado de moción, señor secretario. Moción do Grupo Municipal Socialista para a creación de refuxios climáticos, adaptación dos centros públicos e a renaturalización de Ferrol fronte ao cambio climático. Defensa da moción, ten a palabra o señor Mato. Muchas gracias, señor alcalde, compañeiras e compañeros de corporación, persoas que están atendendo a este pleno. Bueno, como se me bota moito en falla cando non interveño neste pleno, vou aproveitar estas primeiras palabras para dar un saúdo á concelleira de Facenda, porque non sei se vou a falar de contas ou de contos. En todo caso, vou a falar de propostas. Señor Sanjurjo, non me bote de menos. Aquí estou para debatir con vostede, como sempre. Porque falar de renaturalizar as nosas cidades non é simplemente falar de plantar máis árbores, que é o habitual. É falar do modelo de sociedade que queremos construir. Falar de saúde pública, de benestar, de igualdade e da capacidade das nosas cidades para respostar ao maior reto ambiental do noso tempo. O cambio climático, tal e como decía o presidente do goberno, isto sí que é unha prioridade nacional. É unha prioridade mundial, non nacional. E non evoque, como di a dereita e a ultradereita ultramontana. Durante décadas construímos cidades pensadas para o coche. En Ferrol non hai máis que ver que se produce cada vez que hai un cambio de goberno.
pensadas para o formigón e para un crecimento urbano que parece non ter límites. Ese modelo, no seu momento, permitiu prosperidade, pero tamén deixou consecuencias que xa non podemos ignorar. Contaminación, temperaturas cada vez máis elevadas, perda de biodiversidade, inundacións máis frecuentes e barrios onde a calidade ambiental depende demasiadas veces de algo que tamén é importantísimo, como é o nivel de renda. Galicia, por desgracia, coñece moi ben esta realidade, porque inda que somos unha terra privilexiada pola natureza, polas nosas fragas, rías, sistemas dunares e por máis de 1.500 kilómetros de costa, este patrimonio cada vez está máis ameazado. A subida do nivel do mar acelera a erosión en praias como Doniños, Corrubedo ou a Lanzada. Os temporais son cada vez máis intensos. Os incendios forestais atopan condicións cada vez máis favorables. E as ondas de calor, que antes en Galicia eran case excepcionais, son xa unha realidade mesmo en todas as nosas cidades. E por iso sabemos que o cambio climático non é unha ameaza distante. Está aquí. Obríganos a todos a adoptar unha forma de planificar o territorio. Renaturalizar significa devolver o espazo á natureza. Significa aumentar o arborado urbano, recuperar ríos e humedais, crear corredores verdes, favorecer cubertas vexetais e empregar solucións basadas na natureza para facer as cidades máis resilientes. Porque os beneficios son múltiples. Mellora a saúde, axudan a combater o cambio climático, recuperan a biodiversidade e tamén representan unha oportunidade económico. Pero tamén hai unha cuestión que para nós os socialistas resulta esencial. O cambio climático non afecta por igual a toda a cidadanía. Os barrios con menos recursos adoitan tamén a ser os que dispoñen de menos parques, menos árbores e peores condiciones ambientais. E por iso, renaturalizar tamén significa facer políticas de igualdade. Por iso non queremos cidades onde só haxa espacios verdes nos centros históricos ou naquelas zonas con maior rendas. Queremos que cada nena e cada neno, cada persoa maior e cada familia poda disfrutar dunha cidade máis saudable e máis amable independentemente do nivel de renda ou do barrio no que viva. Xustamente esa é a mellor tradición europea, unir progreso económico, cohesión social e sustentabilidade ambiental. Hoxe xa non existe contradición entre natureza e desenvolvemento. E a verdadeira modernidade consiste en facer cidades capaces de crecer respetando os límites do planeta. Por iso chega esta moción a este pleno. Eu creo que hai que cambiar o paradigma do desenvolvemento urbano. Renaturalizar non é mirar cara atrás, é preparar as nosas cidades para o futuro, deixar ás próximas xeracións un Ferrol máis habitable, máis saudable e máis resiliente. As mellores cidades non son aquelas que vencen a natureza, son aquelas que aprenden a convivir con ela. E por iso solicitamos o voto favorable a esta moción. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas polo goberno... polo grupo de Ferrol en Común. Ten a palabra a señora Purriños. Moitas grazas, moi bo día a todas e todos, especialmente a veciñanza que hoxe está sentada nesta bancada. Pois, bueno, en primeiro lugar, agradecer ao Grupo Socialista traer esta moción a debate aquí a este pleno. Primeiro, pola importancia de falar do cambio climático, das consecuencias e tamén en concreto dos refuxios climáticos, que parece un termo como que acaba de sair, pero xa leva bastante tempo rondando polas cabezas das persoas profesionais que estudian este tema e que xa van moitos anos, dende que no 1988 ese grupo intergubernamental de expertos sobre o cambio climático, que xa, foi creada nesa data, xa facía esa información científica sobre o cambio climático e orientaba os gobernos e xa falaba de algo similar ao que estamos falando hoxe. En Galiza existen 9 edificios públicos que son habilitados como refuxios climáticos e forman parte desa rede nacional de refuxios climáticos, pero na nosa provincia, exactamente na Coruña, solamente un témolo na cidade da Coruña, na súa delegación do goberno. Por eso sí que é verdad que é tan importante que esta iniciativa está aberta a diferentes incorporacións. Por eso me parece moi acaída
medida esta moción sí que pode a Ferrol adherirse a esta iniciativa, máis que nada por como expresaba o señor Mato, falaba tamén de poboación vulnerable e ben moi acaído, xa que por, bueno, como ben sabemos, Ferrol é unha cidade das máis embellecidas do Estado. Entre tanto, pois como dicía, xa vai moitos anos que había que as ciencias específicas falaban deste tema na ONU. As advertencias clave destes organismos expertos están basadas en estudos neutrales e consensuados, polo que posúen todo o rigor posible, e parecenos importante tamén citar que están valorando e poñendo en riba da mesa o que está sucedendo coa superación do límite dese 1,5 grados, co aumento extremo da temperatura, coa aceleración de indicadores críticos como foi o derretamento dos glaciales, a subida acelerada do nivel do mar e o quencemento xeralizado dos océanos, os fenómenos meteorolóxicos extremos, as ondas de calor, as secas, as tormentas que están a aumentar. Por todo isto, conclúen ditaminando a necesidade de medidas urxentes por parte de todos os organismos competentes. Polo que dende esta administración temos o deber de traballar para intentar frear o cambio climático e activar as medidas para previr as situacións extremas que posiblemente vayamos tamén a vivir tamén na nosa cidade. Non estamos tan lonxe, creo que iso tamén é o primeiro que temos que ter en conta, e aquí xa comezamos tamén a sufrir situacións complexas e consecuencias da nosa contorna, problemas cos animais marítimos, calor elevado, baixo caudal en ríos e en coros, acabamos de ter o exemplo no noso encoro das Forcadas, incendios, aumento do nivel do mar, derrubamentos e un longo etcétera. Xa non podemos falar solamente de prevención, senón tamén de xestión do territorio. É aí onde esta moción fala ben claro das medidas que se poden implantar, como son estes refluxos climáticos por unha banda, pero tamén a necesidade de protexer e ampliar os espazos verdes por outra. Concordamos que estas dúas opcións beneficiarían en gran medida a cidade, a toda a cidadanía, e achegaría importantes beneficios estruturais de saúde e tamén de socialización. Por outro lado, seguro que este goberno nos pode falar de que Ferrol redactou o seu propio plan de acción polo clima e enerxía sostible con ese obxectivo prioritario de reducir as emisións de gases de efecto invernadoiro en un 40% como mínimo para o ano 2030. Pero a día de hoxe queríamos saber onde están estas estrategias que se redactaron para ese territorio, porque, sinceramente, non só vemos máis coches, menos árbores e moito máis formigón. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Purriño. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Eu únicamente dous comentarios un pouco no senso no que se está a falar. Decía a señora Purriños que desde a década dos 80 un panel de expertos, un panel intergubernamental de cambio climático estaban anunciando as consecuencias climáticas as consecuencias do cambio climático que iban a provocar no conxunto da humanidade. Desde o ano 2014 publican 5 escenarios nos cales se mide a través do que deron chamar RCPs, agora SSP, o nivel de radioactividade e concentración de gases de efecto invernadoiro no planeta. No escenario máis no mellor dos escenarios de emisións máis baixas, é dicir, aquel no que as emisións netas de gases de efecto invernadoiro son cero en 2050, o incremento da temperatura será de 1,5 grados. Este escenario xa non acepta ninguén. Ninguén acepta que a previsión de que en 2100 o incremento de temperatura se circunscriba a 1,5 graus non é aceptado por ningún experto en cambio climático. É dicir, que a perspectiva de futuro é bastante máis grave do que podemos ter consciencia a día de hoxe. A segunda consecuencia do que pode acontecer é o incremento do nivel do mar. Nese escenario, que non se vai a producir, no ano 2100 o nivel do mar incrementarase entre 30 e 50 centímetros. Isto quere decir que por cada centímetro que ascenda o mar nunha costa como a nosa, esta vai a retroceder 1 metro. É dicir, que nós, a día de hoxe, lle estamos cambiando a cuberta ao estadio da Malata, que probablemente no ano 2050
este inutilizado. E no ano 2100 sexa inviable poder desenvolver ali ningún tipo de actividade deportiva, como acontece en Caranza, como acontece na Cabana ou como acontece na ensenada da propia Malata. E a pregunta obvia é se se está tomando algún tipo de medida para paliar esta situación, as consecuencias que vai a ter no futuro o incremento da temperatura. E a resposta é que, a día de hoxe, o Concello de Ferrol non ten implementado ningún tipo de medida para resolver esta situación. Hai cidades, concellos, grandes cidades, como Barcelona, que levan anos valorando como van a xestionar esta subida do incremento do nivel do mar e asumen que, por exemplo, a praia que teñen na Barceloneta vai a desaparecer. Eso está asumido. En Ferrol non temos asumido nada, porque vivimos unha especie de inconsciencia e falta de planificación de cara ao futuro. Tanto é así que medidas tan obvias como a que temos falado antes, da xestión da enerxía, da xestión do ciclo da auga, do desenvolvemento dunha infraestructura verde que funcione como sumideiros de CO2 ou dunha planificación urbana na cal se limiten ou se impidan novos crecementos urbanos, non existe ou non forma parte do vocabulario do Partido Popular. Tanto é así que o feito, cando menos, de desenvolver unha mobilidade sustentable ou ben a pé ou ben en bicicleta acompañada dun transporte público pasou totalmente inadvertida ao longo dos 4 anos de goberno do Partido Popular. O que quero decir é que con esta previsión de futuro, con as consecuencias tan graves que se van a producir en non tantos anos, a realidade é que a día de hoxe o Concello de Ferrol non ten a mínima planificación ao respecto de todo isto. Nos imos a votar a favor desta moción, pero que sí lles pediría que empecen a pensar que isto non é unha broma e que as consecuencias serán moi graves desde todos os puntos de vista. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Polo Goberno intervén a concelleira de Urbanismo. Moitas grazas, señor alcalde, e moi bons días a todos. Hoxe traen unha moción que parece máis redactada en Ferraz que en Ferrol. Pero, nosotros estamos... es unha cuestión importante, por supuesto, porque la adaptación al cambio climático requiere de planificación, investimento e actuacións concretas. E iso é precisamente o que este goberno municipal pois está a facer. O noso compromiso tradúcese en feitos. Estamos a crear novos espazos verdes, mellorando a renaturalización da cidade e incorporando criterios de sostenibilidade nas actuacións urbanas, porque unha cidade con máis arborado, máis espacios públicos de calidade, mellor preparada para enfrontar as altas temperaturas, é unha cidade máis amable, estamos todos de acordo. Do mesmo xeito que todas as obras que estamos a executar nos edificios públicos teñen como prioridade a mellora da eficiencia enerxética. É unha liña de actuación que aplicamos en todas as intervencións municipais. Un exemplo claro son as instalaciones deportivas que se están renovando actualmente, en las que se están tratando cuestiones como estas, en Fimo, en el polideportivo, en la cidade náutica, en todas as actuacións. Polo tanto, compartimos o obxectivo de seguir avanzando na adaptación ao cambio climático, pero tamén consideramos importante recoñecer o traballo que xa se está realizando, porque Ferrol non parte de cero. Hai unha estrategia de cidade baseada en actuacións concretas e investimentos que xa están a transformar os espacios públicos e os edificios municipais. No que respecta á Xunta de Galicia, tamén é evidente que levan tempo desenvolvendo políticas neste ámbito, con programas para fomentar solucións baseadas na natureza e a creación de refuxios climáticos e a planificación da adaptación climática dos nosos municipios.
O que si votamos en falta é unha maior implicación do Goberno de España. Cada verán asistimos a novos anuncios e grandes declaracións sobre a emerxencia climática, pero seguimos en coñecer medidas estruturais que den resposta aos retos que teñen as administracións locais. Os concellos necesitamos máis ferramentas, máis financiamento e máis colaboración institucional e menos anuncios, que en demasiadas ocasións quedan só en titulares. Así que, nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señora concelleira. Turno novamente para o voceiro do Grupo Socialista, señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Sinceramente, señora concelleira, vostedes estarán cumprindo todo eso que din, pero non a semella, Eu lle poño algún exemplo. Os 90.000 metros cuadrados que perdemos de zona verde en Mugá, que así foi como empezou o mandato, simplemente vou a quedarme aí. A Praza Rosalía, as modificacións que fixeron no proxecto da Rúa Igrexa ou como están a facer abrir Ferrolomar. Por certo, cando fala de si a moción ten que ver con Ferraz, si fai que fixo o Goberno de España, pregúntese de onde veñen eses recursos que lle están servindo justamente para abordar ese proxecto de abrir Ferrolomar. Pregúntese, ou fale así aí coa súa compañeira, quen fixo que para que esta cidade por primeira vez en moito tempo medre, ou pense con que recursos se fixo a Avenida das Pías. Eso é o que fai o Goberno de España. Por certo, todas aquelas modificacións que vostedes fixeron en as Pías e na Rúa Igrexa foron no sentido contrario a isto do que estamos a falar. Vaya, hai un exemplo que está aquí diante. É dicir, vostedes agora permiten circular na contorna desta praza. En definitiva, o seu modelo completamente distinto. Por iso, eu teño que vir periódicamente con esta moción. Renaturalizar as cidades non é ningunha moda, ningún capricho. É unha necesidade. Un árbore non é solamente un árbore, concelleira. É sombra para unha persoa maior, é aire máis limpo, para unha nena con problemas respiratorios, é un espacio onde un barrio se atopa, conversa e convive. É saúde, é igualdade e é dignidade. O progreso debe medirse pola calidade de vida da xente e non só polo crecemento económico. Non insistan, porque dentro dun interés. Eu os vou a felicitar por non manter unha actitude cerril e porque se poda preservar un espacio verde. Todos podemos errar. Eu teño dito incluso públicamente. Pero vostedes é que insisten nun modelo de cidade que é un modelo de cidade dos anos 70. Por tanto, se están de acordo, voten favorablemente e tomen medidas, como vostede di, concretas para que eso sexa unha realidade e se poda plasmar na nosa cidade. Moitas grazas, señor Mato. Señora Purriños. Moitas grazas. Bueno, en primeiro lugar, fala vostede de compromiso e con feitos. Eu creo que todas as ferrolás e ferroláns, o primeiro feito que vimos é que cando chegaron ao goberno, os coches volveron a entrar, por exemplo, justamente aquí. O primeiro. Cando o primeiro sería sacalos, non metelos. Eso xa para comezar. Segundo, bueno, o mellor non debería ser aquí unha defensora do goberno como tal, pero sí que vou facer, porque vostede fala de medidas e realmente esta medida de refuxio climático pois foi aprobada este luns. É dicir que sí que é certo que o goberno, por eso moi a caída esta moción, sí que está traballando neste tema. O financiamento, pois igual, vou botar outra man á Xunta de Galicia, en la que non me apetece. Porque 1,5 millóns de euros para apoiar os municipios que desenrolen solucións contra isto. Quero dicir que o mellor ten vostede que informarse nese sentido, porque sí que existen axudas, sí que existe un compromiso de diferentes administracións. E o único que se está dicindo aquí é que se pide unha cidade máis sostible, con mellor calidade de vida e cunha regulación térmica, con árbores e que se permita pois vivir mellor e vendo o que está por vir, que é moi grave. Entón, eu creo que esta moción é ben clara, creo que saímos gañando todas e todos e non hai moito máis que dicir. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, eu creo que máis aló da responsabilidade que teñen outras administracións e outras institucións, tanto a nivel estatal
como a nivel galego, creo que o que deberían vostedes dar explicacións ao respecto de que o que teñen feito, de que o que pretenden facer, ou se teñen algún plan, se teñen algunha idea respecto do futuro. Dígolle isto porque sería importante que nos explicaran cal é as decisións ou as propostas que teñen previsto para paliar a subida do nivel do mar en toda a costa e todo o litoral da cidade. Estaría ben que nos explicasen cal é o seu modelo de xestión para o ciclo da auga deixe de ser unitario e teña uns custes exorbitados medioambientais e económicamente, como temos falado antes. Deberían explicarnos por que a xestión dos residuos se sigue baseando nun modelo na cal a compostaxe segue sendo anecdótica, ou por que a contratación e mesmo a produción de enerxía nesta cidade se sigue facendo como se facía hai 10, 20 ou incluso probablemente 30 anos a través de comercializadoras sin que haxa unha previsión sobre cales son as fontes da xeneración e de contratación de esa enerxía. Deberían explicarnos, por exemplo, cal é a previsión que teñen para a xestión da mobilidade nunha cidade na cal durante estes 4 anos, sinceramente, ao respecto do transporte público da propia cidade e interurbano non se ten avanzado o máis mínimo, máis ben todo o contrario, se emprega o vehículo particular, algo que a día de hoxe, sinceramente, eu creo que nin vostedes son capaces de discutir as consecuencias tan gravosas que ten para todos e para todas nós como elemento fundamental da mobilidade nunha cidade como a de Ferrol, tendo exemplos tan evidentes e non vou dicir de éxito, pero que cando menos as consecuencias que teñen para a súa veciñanza e a súa cidadanía, como é a cidade de Pontevedra, evidencian unha realidade totalmente distinta. E gustaríanos tamén saber que perspectiva teñen de cara ao futuro de planificación urbana nunha cidade na cal siga habendo innumerables desenvolvementos ou propostas de desenvolvementos de solos que deberían, cando menos, paliarse mediante a recuperación do que xa existe. E tendo en conta o que xa teño comentado aquí en moitas ocasións, e que a cidade de Ferrol, en porcentaxe de zonas verdes nese estudo, que xa teño comentado en varias oportunidades en este pleno municipal, ocupa un dos postos máis baixos de todas esas cidades europeas e que como consecuencia máis grave é que cando menos cumplindo cos estándares da OMS poderíamos evitar 24 mortes ao ano. Pídolles que cando menos nos comenten algo respecto disto e despois podemos exigir responsabilidades a outras administracións, pero algo terán que facer vostedes tamén, non? Grazas. Moitas grazas. Novo turno para a concelleira de Urbanismo. Moitas grazas. A min, la verdad, que sorpréndeme bastante porque vostedes dan leccións da apertura da Rúa Rubalcaba e da Rúa Terra cando todos vos viñeron a este pleno no seu vehículo privado. Entón, non é moi coherente. Non o entendo. Defenden unha cousa e logo de portas afora fan outra. Iso non é moi sensato, a verdade. E señor Mato comeza dicindo que a obra de abrir Ferrol al mar é unha obra do goberno de España e acto seguido din que é unha obra de formigón que vaya obra que estamos a facer. Pero non era unha obra de Pedro Sánchez. Bueno, depende como convenga, decimos unha cousa ou decimos outra. Nada máis que añadir, moitas grazas. Moitas grazas, señora concelleira. Turno breve de peche, señor Mato. Muy breve, señor alcalde, igual de breve que la respuesta de la concelleira. Miren, concelleira, no me confunda, yo no estoy confundido. El diseño de la obra de abrir Ferrol al mar es suyo y la financiación es del gobierno de España. A eso es a lo que me refería. Si requiere una explicación, pues yo se la doy. Pero mire, eu vin a este pleno de escasas 2 mazás, non emprego prácticamente o coche, por lo tanto non diga cuestións que non son. Eu vin camiñando. En fin, eu creo que isto se pode entender. Se vostedes fixeron algunha transformación nesta cidade, pois foi evidentemente que dan unha presencia ao vehículo privado nesta cidade que é, como lle dixen, dos anos 70. Eu creo que nós non podemos aceptar que os barrios máis humildes
sexan os que menos zonas verdes teñen. Non podemos aceptar que as xeracións futuras herden cidades menos habitables que as que temos hoxe. Por eso, cada parque recuperado, cada río restaurado, cada rúa arborada, cada espacio verde creado, é unha decisión política. Decisións que falan de quenes somos e de que sociedade queremos deixar. Protexer a natureza, concelleira, non é frear o progreso. Justamente é todo o contrario. E xa estamos tardando en facelo. Vostedes non o van facer. Grazas. Moitas grazas, pois imos a votar esta moción. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Seguinte punto, señor secretario. Moción dos grupos municipais do Bloque Nacionalista Galego, Partido Socialista e Ferrol en Común relativa á decisión de instalar un skatepark no Parque Antón Varela. Transmíteme o concelleiro de Cultura que hai un acordo cos voceiros dos grupos políticos para someter a votación a retirada da moción de acordos xa adoptados. Creo que hai unha solicitude de breve intervención por parte dos grupos antes. Señora Purriños. Bueno, nada, moi bo día. Non simplemente non imos entrar en nada máis. Queremos dar os parabéns primeiro ao Goberno por ese cambio de criterio, pero, por suposto, os maiores parabéns para toda esa xente que moita hoxe está aquí, que eses colectivos, asociacións e demais que estaban implicados, que loitaron por esa sensibilidade. E, por outro lado, tamén dicir que canto antes, por favor, se busque unha ubicación correcta e así estemos todos e todas máis tranquilos e moito máis felices se poidamos ter en Canido, ou se non pode ser en Canido noutro sitio, tamén un lugar para facer deporte. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Purriños. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bueno, eu en primeiro lugar pediríalle ao Goberno e a vostede como alcalde da cidade que cando menos explique, aínda que sea de maneira sucinta, cales son os motivos que levan a que vostede solicite a retirada da moción e nos procedamos a elo. Creo que cando menos por coherencia e clarificación das decisións que se adoptan. En segundo lugar, gustaríame agradecer ás persoas que forman parte da comisión, os colectivos que a integran e da comisión da memoria democrática na cidade de Ferrol e a vontade e a súa insistencia por defender a dignidade tanto do monumento como de moitas persoas e veciños e veciñas desta cidade que se ven reflectidos en ese espazo. En segundo lugar, gustaríame celebrar que por parte do goberno local se rectifique e que se evite entrar en conflito con unha parte sustancial da veciñanza desta cidade. E por último, gustaríame convidalos a que reflexionen ao respecto de dous aspectos. O primeiro, a concepción da memoria democrática desde unha perspectiva amplia, a que teñan en conta que a sensibilidade que suscita entre a veciñanza de Ferrol elementos significativos como monumento aos asesinados e asesinadas polo franquismo, cando menos penso que deberíamos sentir todos e todas. Eu cando menos así o sentín nos actos que precederon o feito de que ese monumento se fixese realidade e moitas veces de maneira moi emocionante, e creo que vostedes deberían ter en conta ese aspecto e actuar con menos superficialidade en determinadas situacións. E despois, e a colación do debate que acabamos de ter, creo que é importante que si vostedes votan a favor de propostas como os debates que temos de maneira precedente,
o feito de manter, cando menos, as zonas verdes que existen na cidade debería ser un criterio de futuro que puidéramos compartir todos e todas. Nada máis, insistir no agradecemento aos colectivos e ás persoas que promoveron tanto esta moción como as iniciativas que a acompañaron e celebrar a decisión. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Mato. Bueno, moitas grazas, señor alcalde. Isto é un pouco irregular, Eu creo que vostede, o acordo que tiña co seu voceiro era que vostede iba a explicar previamente por que se retiraba esa moción neste pleno, porque non ten sentido. Pero bueno, non pasa nada, É dicir, eu non quero que haxa polémica, pero é raro, porque en realidade non íbamos a intervir porque o goberno iba a dar unha explicación de por que se paralizaba o proxecto. Pero como xa lle dixen na moción anterior, bueno, estou tremendamente satisfeito. Canto melloraría a política deste goberno se tivera escoitado algo, inda que fora un pouquiño, aos grupos da oposición. A verdade é que non o fixeron, eu xa teño dito en moitas ocasións, mismo este asunto xa veio este pleno, e vostedes insistiron na necesidade de facer ese skatepark, ao que creo que nunca nos negamos, todo o contrario. De feito, había un proxecto redactado noutro punto que non molestaba a ninguén e non levantar, pois, digamos, esta polémica. E, dende logo, eu quero agradecer a Asociación de Memoria Democrática e a boa parte da veciñanza do barrio de Canido que se teña mobilizado, porque a verdade é que fixeron eles máis que o que pudemos facernos. E, por lo tanto, a veciñanza pois conseguiu que ese disparate que vostedes tiñan previsto facer ali, porque é un disparate na única zona verde que temos no propio barrio de Canido, como xa lles dixen no outro pleno, pois quixeran pois facer pois un skatepark de 400 metros cuadrados ao lado pois do memorial das vítimas da ditadura en unha zona que xa é ampliamente usada por parte de veciños e veciñas en todos os eventos que se celebran no propio barrio de Canido. Pero eu quero ser coherente e, por lo tanto, hoxe os quero felicitar. Si tiveran feito o mismo en outras ocasións e non insistiran en facer con presa a rúa a igrexa como fixeron, abrindo a dun día para outro, non terían que telo revisado, investir recursos, ou seguramente no Parque Rosalía, e non digan que non terían cortado tantas árbores como teñen cortado. Si vostedes votan a favor a moción anterior, de verdade, lles pido que revisen ese proxecto que están facendo de abrir Ferrol ao mar e que incorporen algún árbore, porque é evidente que senón eso vai a ser unha completa solana. Vale, simplemente é unha aportación que lles facemos aquí dentro da oposición, a ver se esta vez escoitan e non esperan a que sexa a cidadanía mobilizada a que lles teña que decir que eses proxectos aquí xa non encaixan. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. En todo caso, informo de que vostede comunicou que non era necesaria a intervención. Algún outro grupo quixo ter unha breve intervención explicativa, ese é o motivo polo que estamos abrindo esa intervención e tal. En todo caso, xa lle digo, poido vostede aproveitar tamén para falar de outros moitos temas aparte desto, que forma parte da liberdade que temos todos os representantes dos ferrolas. Señor Pontefar. Bueno, boas tardes. Señor alcalde, explico eu moi rapidamente, moi por encima, o porqué esta resolución que toma o goberno. Hai cuestións que tuveches responsabilidades de goberno, sabédelo, cuestións que se plantexan con a intención de servicio de utilidade pública, pero que encontran o rechazo dunha parte da poboación que expón con argumentos sólidos, con argumentos razonables, como neste caso, pois a súa oposición. Foi o que pasou justamente con este caso. Eu quero mostrar a satisfacción por esta solución coa retirada do proxecto do skatepark para a súa construción no Parque Antón Varela. Habrá que agora pensar onde se construe, porque nadie estaba en contra do skatepark. E quero aproveitar isto para decir que este goberno escoitou
estas exposicións, estes razonamentos, estas discusións que tivemos, é certo que hubo confrontacións, certa resistencia nun primeiro momento, porque, repito, era un planteamento feito con a intención de ser un servicio público e útil. Acabamos escoitando, por suposto, as voces que rexeitaban este proxecto, co cual o goberno demostra así que un goberno que cede ante asuntos de interés público, en vez de perder crédito ante os cidadáns, debe ganar en reconocimiento diante dos veciños. Porque unha forma de gobernar que atende a todos, que trata de atender a todos, que en cuestións básicas cambia de posición e avense a un acercamento ás teorías de un grupo moi importante de ciudadanos, pois creo que é un goberno que, repito, en vez de perder crédito debe ganalo, porque intenta, é unha mostra de que intenta gobernar para todos. Remato isto con agradecementos moi sinceros para todos, para os partidos da oposición, encargado polo goberno de falar cos voceiros, non encontrei máis que solidaridade, que alegría, non? Que ao fin e ao cabo compartímolo a todos. Eso para min é un feito de que, estamos, hai que opoñerse a moitas cousas, pero tamén hai que estar de acordo en outras que son beneficiosas para todos. E tamén o agradecimento á memoria democrática, as asociacións culturais, en fin, porque en todo momento, a verdad, foron duros nas conversas, no trato, nas discusións, pero correctos, indudablemente, na finalidade que se planteaban. Así que, nada máis, grazas, nada máis. Moitas grazas, creo que está perfectamente explicado polo concelleiro de Cultura. En todo caso, saben todos que adoptamos unha decisión no órgano que corresponde, que é a Xunta de Goberno, antes deste pleno, porque non se trata de falar as cousas, senón de executalas, non? Precisamente eso fixemos esta mañá, tras un proceso de ponderación de diferentes opinións igual de lexítimas, porque igual que había colectivos que respetamos profundamente que opinan unha cousa, hai outros colectivos que tamén respetamos profundamente que opinan a contraria. Creo que escoitar e ponderar é unha labor que temos, por suposto, os gobernos, os alcaldes, pero tamén todos os membros da corporación. Dicir que na Concellería de Urbanismo tamén están traballando con intensidade para unha nova ubicación, falando co colectivo, porque esta é unha proposta que non foi do goberno, foi unha proposta dun colectivo que tiña unha proposta anterior que non desexaba executar, e por iso este proxecto que nace precisamente, con esa boa intención para a práctica dun deporte que non está suficientemente recoñecido e valorado na nosa cidade. Polo tanto, agora xa se adoptou este acordo, esperemos que próximamente teñamos xa esa nova ubicación, xa digo, despois dun proceso sempre complexo que é o de tomar decisións pensando en xeral e pensando en gobernar para todos con independencia de ter maioría absoluta ou non tela. Polo tanto, esta é a explicación e sometemos a retirada da moción, tal e como estaba falado, creo, por parte de todos. Hai que someter a votación, polo tanto, votamos, si lles parece, a retirada da moción. Votos a favor. Queda retirada da orde do día da moción. Pois moitas grazas a todos e a todas, e pasamos ao seguinte punto, señor secretario. Moción do Grupo Municipal de Ferrol en Común para a inclusión da liña marítima
Ferrol-Mugardos no Plan de Transporte Metropolitano. Ten a palabra para a defensa da moción o señor Suárez. Moitas grazas. Esta moción é dunha sinxeleza extrema, pero creo que tamén dunha necesidade extrema, dados os índices de poboación que se di que están aumentando. Quería pararme antes de falar do transporte, que creo que é un dereito, non é un servizo, un dereito en sí mesmo, un dereito público. En que tipo de poboación é a que está aumentando na cidade? Evidentemente, moitas veces se obvia, pero o colectivo máis importante que supón as cifras de mellora demográfica é a poboación migrante. Poboación migrante que chega ás nosas cidades e a contorna nunha precariedade moi importante, con acceso a traballos pouco dignos, con dificultades de mobilidade, casos concretos todos coñeceremos seguro de persoas que se desprazan no medio máis barato que atopan polos déficit de transporte público interurbano que o patinete. Moitos vemos a moita xente a día de hoxe en patinete pola cidade, seguramente desprazándose de enfogar para facer traballo doméstico. Este é un exemplo paradigmático do tipo de poboación que está a chegar á nosa cidade, a que estamos un pouco condenando por falta de recursos á marginalidade. É certo que o transporte é unha reivindicación unánime desta corporación histórica, tanto o transporte ferroviario como a mellora do transporte interurbano con esas concesións abusivas da Xunta de Galicia, como o transporte urbano. Creo que é necesario que todas as administracións competentes invistan nun servizo que debe ter como objetivo a rendibilidade social e non a rendibilidade económica. Hai non tanto tempo, a lancha Ferrol-Mugardos funcionaba con total regularidade, non só a Ferrol-Mugardos, había tamén Ferrol-Oseixo, Ferrol-Agraña, había moitos servizos marítimos que noutras cidades mantivéronse, como a cidade de Vigo, onde o servizo Vigo-Moaña ou Vigo-Cangas funciona con total e absoluta regularidade, facilitando o desplazamento de persoas traballadoras, persoas que acuden a centros sanitarios, os mercados, etc., e deixando o vehículo privado ou a falta de vehículo suplíndoa con unha liña regular. Cada verán este tema é recorrente, unha reivindicación que tanto alcaldes do Concello de Mugardos como de Ferrol levaron a moitas xuntanzas dentro do SEO do Plan de Transporte Metropolitano de Galicia para incluílo como liña regular. O servizo que funciona únicamente na época estival ten un custo xa case inaccesible para moitas persoas, 5 euros por traxecto de ida, 5 euros por traxecto de volta, o que converte máis nunha atracción turística que nun servizo público. É unha cuestión que é meramente empresarial, como atractivo turístico, pero que non ofrece un servizo como tal ao global da ciudadanía. Creemos que dentro desta coherencia de considerar o transporte público como un dereito social que debe ser tan importante como a sanidade, como o ensino, como o dereito ao traballo ou a vivenda, as administracións deben actuar, deben bonificar este servizo, activar esa liña regular e facilitar non só a vida cotiá de todas estas persoas, senón tamén que a sostenibilidade medioambiental se leve á práctica coas calquera tipo de medidas que evite o uso de vehículos privados. Esta, obviamente, é unha delas. Simplemente a moción pide que se inclúa a liña marítima Ferrol-Mugardos no transporte metropolitano, coas bonificacións propias da tarxeta, con todos os servizos de forma regular e diaria en toda a época do ano. Esa é o contido da moción, agardando e confiando que o voto vai ser favorable. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señora López. Moitas grazas, señor alcalde. Moi bo día a todas e todos. Grazas aos aquí presentes e tamén aos que nos están vendo dende as súas pantallas. A situación do transporte na nosa cidade cada vez é máis feble. Cada vez escoitas máis xente que non pode desplazarse pola propia cidade ou sair delas en que haxe algún problema. O de horarios, frecuencias, mal funcionamento, non funcionamento, avarías.
E todo isto non pasa só na nosa cidade, é algo constante na Galiza. Pero Ferrol leva padecendo este deterioro hai xa moito tempo, polo que case poderíamos dicir que Ferrol non ten transporte público. Por iso, cando dixo a concelleira de Urbanismo que se algúns chegábamos en transporte privado, a razón é esa. Non hai transporte público para movernos en Ferrol. Non o hai. O servicio de transporte marítimo era un servicio que se utilizaba moito, rápido, económico, tanto para Mugardos como para a Coruña. Un servicio que eu utilizaba bastante no verán, cando era adolescente. Un servicio que me deixaba no centro das propias vilas, podía pasar o día en Mugardos ou na Coruña. Para min era unha opción, siga a ser unha opción moi práctica, deixate, como xa dixen, no centro das vilas, sae máis barato que o bus, os tempos comparación co tren, pois non hai lugar, non? No momento actual, onde o transporte por estrada está desorbitado, a opción marítima é unha opción moito máis económica para aquelas persoas que se teñan que desplazar diariamente, tanto para a nosa cidade como nos sair dela. O custe do carburante é o mesmo, pero as peaxes que xa non habería que pagalas, que levan moitísimo prezo, onde vin hoxe unha noticia que Audasa ao minuto son cento e pico euros ao minuto. Por lo tanto, o mes pois xa non son moitos millóns, non? Ao mesmo tempo que estaríamos falando de que apoiar un transporte colectivo que, como xa se di na moción, está incluído noutros plans de transporte metropolitano de outras cidades, algo que nós tamén poderíamos ter incluído, pero polo tanto poder estar disfrutando tanto agora no verán como no inverno. Dar opcións á xente para que o seu transporte e poder utilizar o transporte colectivo, todas son vantaxes. Polo que dende a noso grupo imos votar a favor desta moción para que Ferrol volva a contar cun servicio de transporte marítimo habitual, diario, fora dos servicios turísticos que, como xa se di, deben seguir ofertándose, xa que ambos servicios non son incompatibles, senón que son complementarios. Moitas grazas. Moitas gracias, señora López. Polo Grupo Socialista ten a palabra o señor Reina. Sí, moitas gracias. Bueno, pola nosa banda tentaremos ser moi breves. Comenzar manifestando o noso apoio a esta moción por unha razón moi sinxela, porque realmente a consideramos acertada e a consideramos necesaria. Creo que xa ninguén dubida a día de hoxe de que o transporte público non é non pode considerarse como un mero desplazamento de persoas en vehículos. O transporte público ten que considerarse e tratarse así dende as administracións como un dereito cidadán básico que cumple ademais unha función social inescusable. Cando falamos de transporte público estamos falando de acceso á educación, estamos falando de acceso á sanidade, estamos falando de, en definitiva, de igualdade para poder chegar ata os distintos servicios que cubren as distintas necesidades do noso día a día. Ademais, é algo que o reiteramos neste pleno unha e outra vez, o maltrato que sufre esta comarca de cara ao transporte. Creo que é evidente a desigualdade e as necesidades de mellora que temos neste eido, e consideramos que a proposta que se fai nesta moción realmente pode mellorar e facilitar este servicio. Se fala desta liña na moción, a liña Ferrol-Mugardos como como o uso que ten actualmente, non? Que é un recurso turístico, e consideramos que eso, pois, entre outras cousas, o que está facendo é, por unha banda, como comentaba ben o propoñente, limitar
o acceso a este recurso turístico, pero que, ademais, a nosa ría creo que non pode considerarse simplemente como un escaparate, e creo que sería positivo que todos e todas conseguiríamos aprobar esta moción e, ademais, levarla adiante. Nos, complementariamente, solicitamos que se acepte unha emenda porque, independentemente de estar totalmente de acordo co sentido da moción, consideramos que sería positivo implementar este servicio tamén con liñas para a Graña e San Felipe. Polo tanto, a nosa emenda diría engadiría un punto que diría instar a Xunta de Galicia e as administracións competentes a incluir no deseño e planificación deste servicio marítimo regular unha liña que preste servicio específico e estable ás parroquias da Graña e San Felipe, recuperando e garantindo así unha conexión marítima histórica, sostible e directa co centro urbano de Ferrol. Solicitar que acepten a nosa emenda e esperar que esta moción se aprobe por unanimidade. Nada máis e moitas gracias. Pois moitas gracias, señor Reina. Polo grupo do Goberno ten a palabra a concelleira de Mobilidade. Moitas grazas, señor Díaz. Bos días a todos e a todas, compañeiros, un saúdo moi especial a toda a xente que está vendo o pleno. Señor Suárez, estamos totalmente de acordo en que hai que mellorar a mobilidade en Ferrol. Créame que estamos traballando todos os días para que así sea. Pero esta moción parte dunha premisa total e absolutamente equivocada, tanto dende o punto de vista competencial, como vostede sabe, como dende o punto de vista da realidade na nosa comarca. E voume explicar. En primeiro lugar, o desplazamento entre Ferrol e Mugardo xa está garantido pola Xunta de Galicia a través do transporte terrestre, que sí é da súa competencia e que se organiza mediante o Plan de Transporte Público de Galicia. Polo tanto, a comunicación entre ambos concellos está xa máis que garantida a través dun servicio público. En segundo lugar, como xa debería saber, pois foi alcalde desta cidade, o transporte marítimo en augas interiores non é competencia da Xunta, senón que se trata dun servicio liberalizado e prestado por iniciativa privada, o que significa que non existe unha prestación pública organizada mediante concesión como ocorre no transporte terrestre. Son as propias navieiras as que deciden cando, como e en que horarios dase este servicio. Por este motivo, non resulta procedente trasladar á Administración Autonómica unha responsabilidade que non lle corresponde nin na prestación do servizo nin na súa xestión. E para xustificar o contido desta moción, acuden, como o fan moitas veces, a comparacións fora de lugar con outras cidades. Quero pensar que por falta de información e non buscando o titular fácil en lugar de mirar polas necesidades reais dos veciños de Ferrol. Neste caso tocoulle a cidade de Vigo, que ten unhas realidades totalmente diferentes a Ferrol. Vigo ten unha realidade xeográfica, demográfica, económica e de mobilidade completamente diferente á da nosa cidade. En Vigo hai que resaltar que, ademais, non foi a Xunta a que creou o servicio, senón que reforzou unha modalidade de transporte que o sector privado xa viña prestando de forma estable, tratándose dun servicio cunha función de mobilidade cotiá, é dicir, era un servizo que xa se estaba prestando a diario, non exclusivamente turística. Deste modo, é certo que asinou un convenio coas navieiras de Vigo, pero baseado nun servicio diario que xa estaba a prestarse, que estaba consolidado e que estaba máis que xustificado. En Ferrol, pola contra, a embarcación ten hoxe un servicio turístico, estacional e complementario, baseado na demanda real que existe na cidade. Por iso, antes de reclamar que se financie un servicio durante os 12 meses do ano, o máis sensato sería facer un traballo previo no cual se estudiara cal é a demanda real, saber cantas persoas realmente utilizarían este transporte de maneira habitual e, por último, determinar cal sería o seu custo e se realmente existe esa necesidade social da que vostede fala que xustifique esta inversión pública. As políticas públicas nos entendemos, e creo que debe ser así,
que deben fundamentarse en criterios obxectivos e en estudios rigurosos, non uso responsable dos recursos públicos e nas necesidades reais dos veciños, e non en comparacións interesadas nin en declaracións de intencións. Por lo tanto, seu sería que presentasen un estudio serio que determina a existencia dunha demanda suficiente para a implantación deste servicio o resto do ano. Cosa que non fan agora e que non fixeron no seu mandato, no que tampouco había máis que a lancha de Mugardos soamente facía o mesmo percorrido que fai agora. Tivo vostede a oportunidade e non o considerou necesario, por algo sería. Se dese estudio se desprende que existe unha demanda suficiente e real, pois haberá que analizar as posibles solucións. Porque gobernar non consiste soamente en aprobar mocións sen máis, senón en priorizar as demandas veciñais e administrar con responsabilidade os recursos públicos. O noso grupo vai apoiar todas aquelas iniciativas que sexan útiles, viables e fundamentadas, pero non pode apoiar esta porque sería un exercicio de irresponsabilidade cos propios veciños e parten dun diagnóstico totalmente erróneo. Ademais, quero recordarlle que non se pode pedir a inclusión dunha liña no plan de transporte metropolitano sen que exista previamente unha liña pública que integrar. En este caso, non existe. Moitas grazas. Moitas gracias, concelleira. Ten a palabra novamente o grupo propoñente da moción. Señor Suárez, ten vostede a palabra. Moitas grazas. Bueno, segundo a súa liña argumental, teríamos que erradicar o tren Ferrol-Coruña. Non hai usuarios, hai que dosificar os recursos públicos, entón o mellor é quitar esa liña porque hai que ser responsables cos cartos da cidadanía. Xa sei como funciona o transporte na ría de Vigo, casualmente son dali, está subvencionado polo Plan de Transporte Metropolitano. E nos 4 anos do noso mandato, conxuntamente co Concello de Mugardos, pedimos que se desenvolvera unha liña regular Ferrol-Mugardos. Foi algo que está nas actas desas xuntanzas as que vai vostede a certificar canto ten que pagar o Concello de Ferrol polo transporte público urbano. Creo que a súa argumentación, aparte de eso, que somos moi burros e que non temos nin idea de nada, únicamente segue a liña dos termos do capitalismo salvaxe. É dicir, aquí non hai que mirar se unha persoa se pode beneficiar dun servicio público. O que estamos mirando é se algo é rendible ou non para unha empresa. Como non é rendible, pois se deixamos que fagan unha atracción turística durante 3 meses ao ano, non vamos a aprobar algo porque non vai a ser que perdamos moitos cartos. Esa liña xa funcionou no pasado. Se queremos ser proactivos políticamente, tomemos medidas, senón imos ir por detrás unha vez máis da realidade social. Creo que todo o mundo é coñecedor das dificultades de transporte, tanto ferroviario como urbano, interurbano, as dificultades para o vehículo privado de encontrar aparcadoiro, porque nós non temos esas tarxetiñas máxicas que teñen os concelleiros do goberno para aparcar aquí nas bellas rúas colindantes, non temos esa sorte, e temos que andar dando voltas. Por lo tanto, nós insistimos na moción, é unha iniciativa política que se pode tomar perfectamente. Se consideramos imposible establecer o transporte marítimo entre Ferrol e Mugardos, pois entón non sei que pintamos os políticos e as políticas nas institucións. Nada máis, grazas. Moitas gracias, señor Suárez. Polo Bloque Nacionalista Galego ten a palabra a señora López. Moitas grazas. A demanda non se fai soa, depende de que haxe un servicio. Se non hai servicio, pois non vai a xente a nadar. A demanda sai agora e está recollida seguramente por xente que así o expresou. Non creo que sexa algo de Ferrol en Común que lle apetecera hoxe. Senón que se non se oferta, non hai usuarios. Sí? Porque un servicio de transporte público é un servizo público que as administracións deben prestar. Non é como non hai xente se quita, porque se non hai xente, pois bueno, da igual, non? Parece que aquí non pasa nada. E así estamos, cun transporte público que non existe na nosa cidade, na nosa comarca. Non hai tren, non hai bus, non hai frecuencias,
Nada de nada. E así estamos. Entón aquí eu creo que se está solicitando algo, unha demanda que antes si se utilizaba moito e non desapareceu porque sí. Desapareceu porque non habería frecuencias e non se coidou ese servizo. Moitas grazas. Moitas gracias, señora López. Polo Grupo Socialista ten a palabra o señor Reina. Sí, moitas gracias. Bueno, independentemente do melón de quen ten tarxetas por parte do goberno ou non para aparcar, que creo que ese non é o tema de fondo desta moción, a verdade é que, bueno, creo que é unha pena que non vayamos a ser capaces de sacar adiante esta moción e, ademais, creo que é unha pena porque, dende o meu punto de vista, non hai argumentos. Na súa intervención, nos seus argumentos, a responsable do goberno desta área dixo unha cousa e a contraria. Dixo, por unha parte, que é un sector liberalizado que non se pode incluir e, por outra parte, que Vigo sí que o ten incluído. Entón, ou é unha cousa ou é a contraria, señora concelleira. Eu creo que a pregunta real que debería contestar vostede é se non pode ou non quere. A verdade é que hai respostas que, bueno, non se me ocurriría neste pleno poñer en dúbida a capacidade do exalcalde Jorge Suárez, porque creo que é unha persoa con moi boa cabeza e, a pesar do que pretendan decir dende o goberno, creo que é unha persoa sensata a maioría das veces, pero independentemente diso, e falando de un argumento que debería tener moito peso se non fora, bueno, retorcer a realidade, é que o goberno fala de que as políticas públicas hai que facelas con estudos obxectivamente. Entón, eu quero que, por favor, comparta por fin cos grupos da oposición os estudios polos cuales esta concelleira implantou a liña de transporte de San Xoán, porque, según as actas das comisións, a implantou simplemente porque a solicitou unha asociación de veciños. Entón, saber cales son esos estudios, saber se lle ofreceu a todas as asociacións de veciños, que sabemos que non é así, e a pregunta principal e clave sobre isto, saber si estes estudios dos que fala, cando tuvo a oportunidade de facelos, que foi cando redactou e aprobou un plan de mobilidade, si incluiu esas cuestións técnicas no plan de mobilidade. Mire, a única importancia, e xa remato, deste debate é que debemos concienciarnos de que a mobilidade é un dereito, é unha inversión e non é un custe que poda medirse por criterios de mercado. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Reina. Polo goberno, señora Pieltain. Moitas grazas, señor alcalde. Mire, señor Suárez, sobra dicir o do transporte ferroviario, ha sido pois unha rabieta que lle deu agora porque realmente sabe perfectamente en que posición estamos todos os membros da corporación que estamos loitando por ter un transporte digno en Ferrol, porque sabemos que hai unha necesidade real e o sabemos con datos, non como no caso que nos atiñe hoxe. Tiveron 8 anos, como digo, para facelo. Tiveron 8 anos vostedes nos que se estaban na mesma situación e se non o fixeron, por algo sería. Non o consideraron necesario e tan convintemente o ven necesario agora. Señora López, vostede mesma o dixo antes na súa intervención, vostede soamente utilizaba a lancha de Mugardos no verán, como a meirande parte da poboación. E, señor Reina, agora consideran totalmente necesario, acaído, aprobar esta moción, pero sigo dicindo, no seu mandato tampouco fixeron nada porque isto cambiara.
artigo sería porque non o veía necesario. Perdeuse a parte do convenio con Vigo. Creo que non me escoitou, porque a lo mejor estaba falando pois con seu compañeiro, como está facendo agora, ou polo que sexa. Non me escoitou. Hai un convenio baseado nunha necesidade real, nunha necesidade real, nun servicio que xa se estaba prestando de maneira cotiá, todos os días por unha navieira privada, e chegouse a un convenio, pero en base a unhas necesidades reais. E respecto ao señor Suárez, pois opino mesmo que vostede. Para min é unha persoa totalmente razonable, é sensata, ten unha boa cabeza, e gústame moito as súas intervencións. Pero creo que esta vez non ten a razón neste tema, porque ou ben non o estudiou o suficiente, non digo que sexa bobo, como vostede din, ou non estudiou, ou non colleu os datos, ou simplemente o fai como fan vostedes últimamente para ter titulares fáciles na prensa, e porque non se lles ocorría outro tipo de moción que traer e que tivera que ver coas necesidades reais dos veciños. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Pieltain. Breve turno de peche, señor Suárez, en manifestación sobre a emenda solicitada. Sí, perdón, que non me acordaba. Sí, a emenda aceptamos. Bueno, creo que é evidente que non queren este servizo. Manteño o que dixen, que seguindo esas argumentacións habería que eliminar a día de hoxe habería que eliminar a liña ferroviaria Ferrol-Coruña, porque os usuarios non son suficientes, non hai rendibilidade económica para Renfe, que perde moitos cartos, entón non se pode implementar. Bueno, creo que é unha lástima que non se intente ni tan sequera. Insisto que isto é un tema moi antigo, que dunha liña que funcionaba con regularidade. Xa o alcalde do BNG de Mugardos, o señor Barcia, non sei cantos anos, pedirá isto dentro do plan transporte metropolitano. Nos o pedimos durante o noso goberno, porque non é unha competencia evidentemente municipal. Como dixen na primeira intervención, imos ir sempre un paso por detrás da realidade social con este tipo de actuacións. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Sometemos o punto a votación. Votos a favor. En contra. Queda rexeitada a moción por 13 votos en contra e 11 favorables e unha abstención. Pasamos ao último punto da orde do día, señor secretario. Moción do Grupo Municipal de Ferrol en Común para a retirada da estatua do Marqués da Ensenada. Ten a palabra o señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, eu creo que esta moción, xa que antes falamos da memoria histórica, como xa me vou anticipando os argumentos que nos van dar, habería que marcar a liña ata onde chega a memoria histórica democrática, porque falamos de tempos do franquismo, da transición, das masacres que hubo durante a ditadura, pero creo que a memoria histórica pues, pode chegar moito máis atrás cando se procuran erradicacións de povos dentro do Estado español. Partindo desa base, presentamos esta moción para retirar unha homenaxe, un insulto a povo xitano que está en frente do parador do Marqués da Ensenada. Dunha historia moi descoñecida, que é a Gran Redada. Esta moción é presentada a iniciativa e impulso dun colectivo de xitanos que se puxeron en contacto con nós. Non é algo que, como di a señora Pieltain, que se nos ocurra porque non tiñamos nada que presentar, senón que presentada con toda a conciencia social e determinación. E quero, pues, dicir que o señor Ponte, o que eu teño respeto e admiración a partes iguais, no ano 23 pues, conseguiu que o premio de crítica narrativa fose fallado e outorgado en Ferrol. Casualmente o premio recaeu nun libro de Raúl Quinto, Martinete do Rei Sordo, que el me convidou a ler. Eu lino con bastante interese e fruto desa lectura, pues, moita da argumentación desta moción está desenvolta en base a ese libro, que novela algo que é unha auténtica atrocidade, que un día como hoxe, de 1749, creo recordar,
o Marqués da Ensenada asinou a detención de todos os xitanos de España. Provocou a detención de 16.000 persoas, as mulleres e nenos de menos de 7 anos foron recluídos en campos de concentración en unha situación indigna, morrendo moitísimos deles, unha situación que durou ata 16 anos, ata que Carlos III asinou o indulto, e os homes con capacidade de traballar máis de 7 anos, imaginemos que tempos eran aqueles, pois foron destinados aos arsenais militares, ás obras públicas, ás minas, a desenvolver os traballos máis indignos. Aquí falase moito dos grandes enxeñeiros e arquitectos que deseñaron a perfecta cuadrícula da Madalena, os arsenais, pero o traballo foi desenvolto por escravos, por maleantes, como dicían naquela época, por persoas que non tiñan outra saída que estar traballando de sol a sol por salarios indignos ou sen percibir ningún tipo de salario. É dicir, esta persoa que temos unha estatua que foi entregada no ano 2015 no Parador, decretou que os xitanos debían desaparecer, así de simple. Creo que o contexto histórico non cabe como argumentación cando estamos falando dun xenocidio. Non estamos falando de medidas inxustas que favorecían as clases máis privilexiadas, que a nobleza e o clero mantiñan as súas propiedades. Non, estamos falando dun intento de xenocidio, dun asasinato premeditado que contaba coa anuencia de Fernando VI Borbón e da Igrexa. Entón creo que por iso falaba do límite onde poñemos a memoria histórica. É algo que sexa no século que sexa debe ser condenado por ser un oprobio, por ser un delito de lesa humanidade, e porque non podemos logo vir aquí o día 8 de abril a poñer a bandeira xitana no balcón sabendo que eso está aí, sabendo o que ocorreu e sabendo que esa ilustración que tanto celebramos no Estado español foi un despotismo que únicamente mantivo os privilexios dunha porcentaxe moi pequena da poboación, pero que a pobreza era extrema e os delitos cometidos por ese escaso porcentaxe permanecen impunes aún a día de hoxe. Bueno, logo, na segunda intervención, se teño algo máis que decir, xa o diré. Gracias. Moitas grazas, señor Suárez. Polo grupo do BNG ten a palabra o señor Montero Castrillón. Grazas, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. O do Marqués da Ensenada é algo que tampouco difire moito do resto das personaxes da época e da maioría da historia política de España. Moitas das cousas que el promoveu incluso as seguimos a padecer hoxe en día, ainda que poida ser de diferentes formas e intensidades. Polo que tampouco nos extraña que o españolismo máis rancio poida ver con bons ollos a unha personaxe desta calaña, porque niso si son coherentes, como tamén ven con bons ollos os reis católicos que promoveron xenocidios como os de América, ou máis recentes como o franquismo, do que xa ata o Estado español se viu obrigado a recoñecer que houbo vítimas da represión ata 31 de diciembre de 1983. Polo que queda claro o que foi a transición, que puido ser calquera cousa menos modélica e democrática. Como di a moción, o Marqués da Ensenada foi un xenocida que persiguiu cruelmente os xitanos e os que non matou os escravizou e os separou. Polo tanto, a máis profunda condena do BNG ao racismo e ao xenocidio do pobo xitano por parte deste ser tan pouco humano que non merece estar en ningún espazo público da Galiza nin do mundo. Pero o Marqués da Ensenada, aparte dun xenocida e un escravista, era un españolista imperialista. Era algo así como un Aznar ou un Feijóo da época. Impulsou a recentralización da facenda, o fortalecemento da armada e do gasto militar, a centralización administrativa e, como non, fortaleceu o poder monárquico. No reinado de Fernando VI, o Estado español estaba nun grave declive económico debido ás constantes guerras imperialistas que caracterizaban este Estado ao longo da historia, nas que os xenocidios dos povos foi unha constante, entre eles tamén a represión ao pobo galego. E que pensamos dende o BNG? Que a historia política do Estado español, sin dúbida, é algo para avergoñarse, para pedir perdón, como solicitaba, por exemplo, expresamente o presidente de México, López Obrador. Nun Estado español coa economía totalmente lastrada, o todopoderoso ministro, que entre outras carteiras tiña tamén a de Guerra e Facenda, necesitaba recardar máis impostos para o Estado, polo que as rendas provinciais pasaban a mans españolas implantando intendentes foráneos. A que nos recorda isto? A doma e castración que sufre o noso pobo e a nosa lingua. Escribentes e notarios de fora calquera cousa para roubarnos o noso. E que pensamos disto desde o BNG?
que toda recentralización era mala e segue a ser mala. Nos días de hoxe seguimos a padecer o espolio económico do Estado español, o cal segue a quedarse cada ano con máis de 5.000 millóns de euros dos galegos e galegas. E para que quería basicamente os impostos o Marqués da Ensenada? Non precisamente non eran para que a xente vivira mellor, senón que os quería basicamente para arsenais e armas. E que pensamos desto dende o BNG? Que as guerras non se frean con armas, senón con diálogo e respeto aos povos do mundo, e respetando os dereitos humanos, e non algo como que sigue da actualidade, como o imperialismo e a OTAN. Que promoveu tamén o Marqués da Ensenada? A recentralización administrativa do Estado, algo que tamén segue da actualidade. E que pensamos no BNG? O Estado español rouba as periferias e o noso país para inflar o centralismo madrileño. Xa denunciaba o Gran Castelao que a nosa vaca tiña o pesebre en Galicia e os tetos en Madrid. E claro, outros dos logros do Marqués da Ensenada era fortalecer a monarquía española como gran garante da unidade de España, algo tamén moi actual. Da igual que sexa corrupta ou que a impuxera Franco, o importante é a unidade indisoluble do Estado español e impedir un dereito fundamental como o dereito a decidir dos povos. Nada máis e grazas. Grazas, señor Montero. Señora do Pico. Moitas grazas, señor alcalde. Bo día a todos e todas, compañeiros de corporación e xente que nos estea seguindo aquí e nas súas casas. As estatuas ou monumentos reflicten no momento en que se construen a orden natural da sociedade. Unha estatua nun lugar público ten un claro sentido político. Está pensada para a homenaxe, para proxectar nun determinado personaxe unha serie de ideais ou valores cos que as institucións que as levantan se identifican. Son un recordatorio de quen narra a historia. Derrubar unha estatua é un xeito de expresar posicións no espacio público, de lanzar unha mensaxe mediáticamente moi potente. Pero, ollo, son posicións e mensaxes políticos, non históricos, porque as estatuas realmente non teñen que ver coa historia, senón co poder. En realidade, o que ocorre no debate público é que tendemos a confundir historia e memoria, e os monumentos encádranse no segundo. E poñerse de acordo no histórico é máis fácil que no que atañe a memoria. Acabamos de velo agora, hai un ratiño co skatepark, que levamos un ano donde voltas. Onde o consenso pode chegar a ser moi difícil. De feito, cada colectivo pode ter ou reivindicar a súa propia memoria. Mais aínda neste terreo o tempo non é lineal, nin os grupos teñen a mesma sensibilidade respecto a acontecementos pasados. Evidentemente, a motivación deste debate é político. Intentar xustificar dende o presente as atrocidades do pasado é imposible, porque os dereitos humanos universais e o consenso moral actual rexeitan absolutamente a violencia, a escravitude e o sufrimento humán alén da época. Supoño que o razoable sería escoitar aos historiadores e analizar e explicar que sociedades levantaron eses memoriais ou estatuas e por que o fixeron, o que dá lugar a explicacións en moitas ocasións contraintuitivas. Por exemplo, teríamos que derrubar o Coliseo porque ali morreron milleiros de cristiáns? Os campos de exterminio nazi siguen aí porque os gobernos superviventes decidiron preservar os sitios para que serviran de evidencia irrefutable dos crímenes e evitar o negacionismo. A lupa do revisionismo sería interminable. Que valores encarnou a figura do Marqués da Ensenada para ter unha estatua en Ferrol? Bueno, pois, porque foi o principal impulsor da transformación da cidade na capital marítima do norte de España durante o século XVIII, convertindo nunha base militar clave en unha potencia industrial coa continuación e ampliación do plan inicial de Patiño para a construción dos asteleiros e o arsenal de Ferrol. E como consecuencia disto, Ferrol pasou de ser unha pequena vila mariñeira a unha cidade moderna, atraendo a milleiros de traballadores, enxeñeiros e militares e dando orixe ao actual barrio histórico da Madalena. Por non falares do famoso catastro que rexistrou bens e habitantes e eliminou os privilexios fiscais da nobleza e do clero. É dicir, Ensenada foi o primeiro estadista ilustrado da nosa historia, o encargado de devolverlle a gloria ao reino. A súa mentalidade progresista tiña unha visión global do que debía ser España para modernizarse, pero, ao mesmo tempo, foi un xenocida en términos actuais. A súa enorme mancha foi a Gran Redada. Quixo separar os xitanos por sexos para terminar coa etnia, utilizándoos, mentres tanto, como man de obra gratuita na construción de asteleiros, arsenais e onde fora necesario. Dende aquí, todo o meu cariño e respeto ao pobo xitano, especialmente para a comunidade xitana de Ferrol e Bisbarra. A estatua do Marqués da Ensenada de César Lombera non é unha peza de patrimonio nin un bic, deixando de lado as consideracións estéticas.
senón unha intervención urbá que responde a un encargo do PP no ano 2015. Tristemente, o episodio da Gran Redada era prácticamente descoñecido en España até hai ben pouco. De feito, o libro de Raúl Quintas, ao que se fixo referencia aquí en varias ocasións, retrata parte dun século de luces que tamén proxectou sombras, como calquera realidade. En calquera caso, a estatua de Ensenada non foi levantada para enaltecer ese lado oscuro do personaxe. Seguramente, cando o fixeron o encargo, descoñecían esa faceta, senón polo seu papel decisivo na creación do Ferrol moderno. O que xurde no fondo deste debate é que nos gustaría escribir unha nova historia de España máis inclusiva, máis xusta, máis empática co sufrimento das víctimas, pero ao noso pesar non é posible. É inxenuo pretender cambiar o presente destruindo sen máis os vestixios do pasado. Compre, iso sí, contextualizar as estatuas, os monumentos ou calquera outra representación que teña unha significación e estea nas rúas, é dicir, neste caso concreto, manter o estatua de Ensenada na súa ubicación actual, pero explicando á cidadanía por que o seu legado é, como mínimo, controvertido. Por eso, nós, o Grupo Socialista, ímonos a abster na votación desta moción. Moitas grazas, señora do Pico. Polo Grupo de Goberno, señor Pontefar. Teño que empezar reconocendo que o que se di nesta moción sobre o Marqués de Ensenada históricamente é totalmente certo. Xa se comentou, 29 de xullo, hai 277 anos, onte, levouse a cabo un plan diseñado por él, conocido como la Gran Redada, que foi un intento de reducir a población xitana, confinando e separando os homes e as mulleres en lugares distantes para que non se reproduciran e someténdoos, ademais, a traballos forzados moi duros. Perdón. Pero a verdade histórica relatada non ten en conta un detalle importante do que falaba a compañeira Monse fai un momentiño. É que a historia foi nos ensinando. Non se deben xulgar feitos pasados, neste caso 300 anos atrás, con criterios de hoxe. O que está pasando tristemente en moitos países hispanoamericanos con personaxes históricos. A memoria histórica, efectivamente, ten que ter un criterio histórico do momento, non no de agora. Eso non quita que non rechacemos, por suposto, esta faceta do Marqués de Ensenada. Pero hai que ter en conta, ademais, que os xitanos que chegaron a España, parece que desde Egipto, a mediados do século XV, foron perseguidos desde o primeiro momento por todo o poder. Foron perseguidos polos reis católicos. Expulsáronos en 1499. Por Felipe II, que os mandou a galeras despois da batalla de Lepanto. Por Felipe III. Foron expulsados do reino de Navarra, 1628. Estos antecedentes temos que telos en conta para entender que, de alguna maneira, o que veu despois viña contextualizado por unha aceptación histórica, unha aceptación social que tampouco escandalizou a ninguén os feitos reprobables, por suposto, do Marqués de Ensenada. Pero a exposición que se fai nesta moción faltalle unha parte complementaria moi importante, especialmente para esta cidade, da que falou tamén a concelleira do PSOE. O Marqués de Ensenada foi secretario, como sabedes, de tres reis, secretario plenipotenciario, era o presidente do goberno realmente, de Felipe V, de Fernando VI, de Carlos III, asume o poder total en 1748, céntrase na Armada, a que considera pedra clave do dominio imperial español, porque daquela que vamos a facer? Había un imperio español que había que defendelo e gobernalo. E por eso construe grandes arsenais en puntos estratégicos, Ferrol, Cartagena, Cádiz, importa científicos navais estranxeiros,
manda a Jorge Juan a Inglaterra en plan espía para que aprenda estudios, plans navais daquele momento, construe asteleiros, aí temos o noso. Como é sabido de todos, o impulso naval que ven da man do Estado fai que Ferrol, que a principios do século XVIII é unha pequena poboación de pouco máis de 200 familias, 200 familias a principios do século XVIII, según datos que saco dun artigo do noso arquiveiro Xosé Villasante no libro Ilustración. Bueno, pois a finales dese século ten 4.000 familias. Ferrol dá un cambio tremendo e pasa a ser unha das principales cidades galegas que eran capitais do antigo Reino de Galicia. E aí seguimos. Por eso creemos que un personaxe deste nivel benefactor debe ter unha adecuada consideración na nosa cidade que moi ben pode concretarse nunha estatua pública. Foi un representante do despotismo ilustrado, de acordo, coas súas luces e coas súas sombras propios daquel antigo réxime. E a todo isto remato hai que engadir que os xitanos hoxe, afortunadamente, están moi integrados na vida española en xeral e na ferrolana en particular. Aquí temos unha fundación do secretariado xitano que o Concello de Ferrol, dende a chegada da democracia, mantén unha relación con eles de colaboración positiva, de cual nos alegramos todos, eles e nós. Nada máis. Remato por todo o que dicen en que vamos a votar en contra. Moitas grazas, señor Ponte, señor Suárez. Bueno, moitas grazas. Eu entendo, esperaba xa ese sentido das votacións. Evidentemente é difícil tomar ese posicionamento público. O primeiro de todo quero dicir que isto é unha petición, é dicir, son os xitanos os que non queren esa estatua, non é unha cuestión que eu trae aquí como un espontáneo. Dixéronse varias cousas, non me quero deter moito, xa provoquei bastante crispación neste pleno para seguir, pero creo que un xenocidio é un xenocidio. Xenocidio é intemporal, non hai un xenocidio en termos actuais ou en termos pasados, nin pode justificarse por como se foi tratando a este pobo durante séculos. É dicir, esta persoa decidiu que o pobo xitano tiña que ser exterminado en España. Asinou un documento onde di que ese pobo debía desaparecer. E a forma de desaparecer xa se relatou, separar homes de mulleres, os homes que foron os que realmente construíron o estaleiro, non o construíu o Marqués. O Marqués participou no deseño con outros enxeñeiros, pero a construción do estaleiro foi por parte destes homes e doutros que tamén foron bastante maltratados. Eu creo que, bueno, evidentemente poderíase facer moita demagoxia respecto a outros dictadores como son tratados. Mencionamos aquí os campos de Auschwitz que se manteñen, pero non creo que haxa ninguna estatua de Hitler. Hitler promoveu o desenvolvemento industrial da Alemania de forma sostida. Creo que, bueno, o que dicía na primeira intervención, na primeira frase, é onde poñemos a liña temporal para considerar que algo é reprobable históricamente ou non. Entendo, como digo, o resultado da votación. Creo que non é positivo para a cidade, eu creo que sería bo quitala, pero, como digo, o comprendo. Comprendo tamén porque nos custa moito tomar decisións cando falamos de racismo. Quero recordar tamén que aquí se aprobou hai máis dun ano poner unha pancarta de non ao racismo na balconada do Concello e segue sen poner. Con isto, evidentemente, non estou acusando de nada, pero nos custa moitísimo tomar decisións que en principio son simbólicas, pero que creo que moita xente valoraría positivamente. Nada máis, gracias. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Montero. Gracias, señor alcalde. A ver, o PP e o PSOE, como dos partidos españois, non queren que se movan os cementos do Estado, dun Estado basado no xenocidio. Non permitían que sigue basándose na forza, non temos nada máis, o facían antes e o fan agora. Temos o recordo de Cataluña que foi hai 4 días. Encima usan, claro, verdades a medias, porque aquí se pon o de derribar edificios. Claro, o que tamén contaba o señor Suárez, aquí non se fala de derribar edificios, non se está falando do Arsenal, estamos falando da figura dese home, que é o que non debe de estar nesta cidade. O que contaba tamén
En Alemania non se derribaron edificios, pero sí non se poñen estatuas dos criminais nazis. Incluso a todo concelleiro de Cultura minimiza a existencia de Ferrol a esta época. Claro, non me extraña que vostedes queiran enterrar a historia de Ferrol, por eso igual fan o da Rúa San Francisco, non? Ferrol xa era bastante antes desta época. Nada máis e gracias. Moitas grazas, señor Montero. Señora do Pico. Moitas grazas, señor alcalde. Que quede patente que condenamos enérxicamente, por suposto, esa gran redada e calquera tipo de violencia, xenocidio e atentado contra os dereitos humanos. Eso por diante. Eu non me considero representante nen o Grupo Socialista do españolismo máis rancio, quede claro. Considero que a historia é a que é, a min gustaríame que fose diferente, pero non é. Consultei a varios historiadores sobre este tema, pero como dixen, este é un debate político, non histórico. Ninguén é partidario deses historiadores de derrubar esa estatua, sí de identificar o que pasou e deixalo patente. En España hai dúas estatuas máis de Ensenada, na Rioxa. No ano 2016, precisamente un colectivo xitano manifestouse en contra desta estatua, pero non pediu que se derrubara, senón que se informara, que quedara explícito cal foi o comportamento e cal foi ese lado oscuro do Marqués de Ensenada, que fixo cousas boas, e sobre todo para Ferrol, e por eso está aí, e fixo cousas moi malas para a humanidade e que, dende o punto de vista actual, son éticamente inconcebibles e inasumibles, pero unha cousa non quita a outra. Entón, de españolismo rancio nada, de tesis españolistas tampouco, seguramente temos que mirar cara a historia e repensar. A memoria histórica non é a búsqueda da revancha, ni da humillación para ninguén. A memoria histórica é recoñecérmonos a nós mesmos en canto ás raíces do que somos. É importante saber quen somos para intentar ser mellores do que temos sido. Mais nada e moitas grazas. Moitas grazas. Turno para o señor Pontefar. Bueno, pues nada, eu remato co que dixen. Podía añadir moitas cousas máis, pero creo que non procede. A historia é a que é. Gustaríanos a todos seguramente cambiar moitas cousas. Esta actuación do Marqués de Ensenada é unha actuación absolutamente censurable, deplorable, pero quedámonos aquí en Ferrol, sobre todo, eu creo que hai que verlo de outra maneira, sin obviar, repito, os feitos, non? A partir de agora, señor Suárez, vou ter moito cuidado cas lecturas que lle recomendo, porque é certo que este libro abriu os ollos a moitísima xente. Eu recordo que dos 21 membros do xurado, eu era o primeiro desconocedor do que había pasado nos astileiros da Graña, non? Como citei. Pero a maioría da xente non sabía desta represión dos xitanos. É unha cousa absolutamente escondida, que está moi ben sacar a luz, está moi ben aclarala, está moi ben decila, proclamala, e nada máis. Moitas grazas, señor Suárez. Breve turno de peche histórico. Bueno, aceptamos a derrota con dignidade. Creo que se teña falado, como ben di o Concelleiro de Cultura, no pleno da gran redada xa hai algo a valorar, que se poda dar máis coñecemento público e condenar esta actuación. Para nós non é suficiente, pero o valoramos de forma positiva. En calquera caso, aproveito este turno de peche para convidar a toda a xente que queira participar nun acto que vai ter lugar mañá diante do Parador ás 7 da tarde. Aproveito para meter a cuña, en memoria e reparación do pobo xitano. Nos non temos nada que ver con esa organización, é un colectivo de persoas, pero se alguén quere informarse máis ao respecto e tomar consciencia do que aconteceu realmente nesa época, poden acudir ali libremente. Grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Imos a votar a proposta. Votos a favor.
En contra? Abstencións? Queda rexeitada a moción por 12 votos en contra, 6 abstencións, 5 votos favorables. Pasamos ao último punto da orde do día, que é rogos e preguntas. Non se teñen registrado rogos e preguntas. Polo tanto, levantamos a sesión. Moitas grazas a todos e todas.